Boas tardes a todos. Vamos a dar comenzo á sesión ordinaria do Pleno do Concello de Boiro, 14 de novembro do 2019, ás 20 horas en primeira convocatoria. Empezamos polo primeiro punto do día, ata de sesión plenaria extraordinaria do 30 de 9 do 2019. Alguna mención? Votamos. Votos a favor? Aprobada. Pasamos ao punto número 2, ata da sesión plenaria ordinaria do 10 do 19. Algo que decir? Pasamos á votación. Votos a favor? Aprobada. Número 3, ata da sesión plenaria extraordinaria do 16 do 10 19. Algo que mencionar? Pasamos á votación. Votos a favor? Vale. Moi ben. Pasamos ao punto número 4, modificación do trazado da rúa Corrillo. Velo. Torres. Vale, ten usted a palabra. Bueno, se o queredes explicarvos antes, eu solo era no segundo turno. Vale, boas tardes a todos. Visto o informe do notificador que indica que é necesario acometer unha nova numeración debido á construción de novas edificacións, pois en este lugar o notificador propón levar a cabo tamén a regularización en cuanto á nomenclatura da zona. Actualmente esta zona está sendo denominada como Xarmea, cando este nome non corresponde entre os veciños do lugar con esta zona, sino que o sitio de Xarmea está diferenciado orográficamente por unha zona distinta, situada máis arriba. Dada esta situación, propónse a unificación de todo o lugar con nome de Corrillo, mantendo un límite pola parte superior con Xarmea e outro co Catadoiro. Dores. Si, non, a ver, se é necesario facer esa modificación non temos problema, pero tendo en conta que se trae unha cuestión concreta dunha rúa, quero lembrar ao equipo de goberno que fai máis dun ano se aprobou aquí por unanimidade o nomeamento dunha rúa como nome da Rúa das Mariscadoras e creo que a día de hoxe ainda non está efectivizado ese acordo plenario, polo tanto, de algún xeito que sean o máis áxil posible a hora de identificar esa rúa, a rúa que aprobamos aquí en pleno, con esa denominación que foi a que acordamos entre todos e todas, que é a Rúa das Mariscadoras. Non hai ninguna sinal identificativa en esa rúa, creo que os veciños non se lles informou do cambio da rúa, nin que está efectivizado como tal. Entón, bueno, que se axilicen os trámites para que eso se acometa o máis axiña posible. Moitas gracias. Vale, segundo turno. Señor Velo. Eu non me opoño a ningún nombre de mariscadoras que votamos a favor no seu día, pero eu que non me gustaría ou mellor, me gustaría que se conservaran os toponímicos, como é, por exemplo, Corrillo, ten unha historia, e creo que se debía ter máis cuidado co cambio de calles, non? Porque a historia tamén vale algo. Sin historia non hai pueblos. E entón, que se conserve o nombre de Corrillo ou outro, porque hai outras calles, hai que abrir máis calles tamén, e o urbanismo ten que seguir adiante, hai que tocalo, hai que seguir empuxando espacios a calles para Boiro, porque Boiro non ten por que quedar frenado, e nesas calles se dedican todos os nombres que haxe que dedicar. Pero, apunto, somos moi lixeiros cambiando nombres, non é de agora, sino que ven de sempre, olvidando nombres que foron o orixen de Boiro. Nada máis. Moitas gracias. Señora Dores. Raquel. Luís. Por aclarar simplemente, igual non me expliquei ben. Estáse denominando a efectos de notificación a unha zona como Xarmea, cando non é Xarmea, é Corrillo. Entón, o que vamos a facer é poñerlle o nome que lle corresponde. Iso é o que vamos a facer.
Gracias. Señor Orquesta. Evidentemente non, que eu sapeu non conozco cales son exactamente os límites entre Corrillo e Xarmea. Non sei, por a edad que teño, se se corresponde á ubicación geográfica e a toponimia é adecuada. Me absteño en ese sentido por o que poda pasar, pero nada máis. Vale, moitas gracias. Pasamos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moi ben. Pasamos ao punto número 5, modificación das designacións de representantes municipais en varios centros educativos. Pasamos á primeira ronda. Señor Velo. Señor Dores. No. Vale. A proposta de modificar as designacións acordadas o 12/7 na sesión de organización no seguinte sentido: pasaría a representar o Concello no Colexio Público de Lampón Escarabote María Boros Torradoares, no Colexio Público de Santa María do Castro Raquel Suárez Regades e no IES da Cachada, no Instituto de Ensino Secundario da Cachada, Carlos Blanco Ansoar. Empezamos co primeiro turno. Señor Velo. Paso. Dores. Vale. Sí, bueno, pois, efectivamente, esta era unha eiva do primeiro pleno de conformación do goberno municipal, donde xa aquel día éramos moi críticos ca proposta que trouxeron vostedes a este pleno, que era que todos os órganos de representación institucional estaban copados por membros do Partido Socialista, 5 concelleiros frente aos 17 que formamos esta corporación. Nos entendimos xa na pasada legislatura que esa representación tiña que ser proporcional, no que formaran partes os distintos concelleiros dos distintos grupos. Alégrome con este pleno que corrixan esa situación, porque, dende logo, non era democrático, nin era representativo do conxunto da corporación. Voto en falta que sexamos máis concelleiros da oposición que formen parte deses órganos, porque, efectivamente, aí sí que se vería a pluralidade do conxunto da corporación. Se é por falta de vontade dos concelleiros, pois será unha cuestión deles a ter en conta, pero se non é por falta de acordo por parte do goberno municipal, sí que teño que dicir que é mal feito. Alégrome, eu vou a representar ao Concello de Boiro nese órgano, que é o Consello Escolar Municipal. De feito, xa neste pleno traio algunha das propostas que ali se falaron nese Consello Escolar do Colexio de Escarabote, pero creo que é a fórmula que ten que regirse nesta corporación durante esta legislatura na que hai un goberno de 5 concelleiros frente a 17. Creo que a fórmula de traballar, que contades ca disposición desta concelleira para cooperar en concreto nos problemáticas que haxa no conxunto da educación do noso Concello, en particular, como non, representando o Concello nese Consello Escolar de Escarabote. Nada máis e, evidentemente, imos a votar a favor da proposta. Moitas gracias. O señor Raquel. Gracias, señor presidente. Boa tarde. Dende BNG aplaudimos tamén o cambio de criterio do goberno, que finalmente modificara como estaba organizado a representación nos diferentes órganos. Entendemos que así a representación deste Concello é a máis plural nos diferentes órganos de representación onde ten que estar os membros da corporación. Imos apoialo, evidentemente. Gracias. Gracias. Señor Luís. Gracias. Bueno, con esta proposta de modificación de representantes nos atendemos á demanda feita polas distintas forzas políticas a hora de que todos os membros da Corporación Municipal podan levar a cabo esta labor de representación. Entendemos este feito como unha medida de descentralización do goberno municipal para facer máis plural, como digo, esta representación, máis acorde á composición da propia corporación. Non se puideron atender todas as demandas iniciais dos partidos políticos,
pero entendemos como satisfactoria esta proposta que aquí traemos. Non? Esperamos que os novos representantes leven a cabo o seu labor, pois nada, deixando en bo lugar a institución que van a representar. Nada máis. Moitas gracias. Bueno, pues vámonos a estar neste punto. Evidentemente, esta é unha decisión do Goberno. É unha decisión do Goberno que responde, evidentemente, pois, a un pacto de investidura ou para satisfacer unha investidura do actual alcalde do actual Goberno. Evidentemente, ten que haber representación. Está ben que se cumplan os compromisos cos que os acompañaron. Está claro que ten que haber representantes nos colexios, non podemos votar en contra. Evidentemente, nos aquí non pintamos nada, estamos de acordo que os que gobernan, os que apoian o goberno son os que teñen que tomar as decisións. En ese sentido, pues, estamos de acordo, pero evidentemente temos que abster como é natural. Moitas gracias. Segundo turno. Señor Velo. Eu sempre mantuve nesta posición. O alcalde sabe que yo dixen en privado que había que repartir algunhas funcións por xusticia, ademais por operatividade. Supoño que ningún dos concejales deste pleno querá facer mal uso das atribucións, non? E aunque eu non teño nada, non se me dou nada, tampouco pedín, estou de acordo con este punto. Quero ser coherente. Moitas gracias. Señora Dores. Bueno, pois eu xa dicía na primeira intervención que eu creo que sería moito máis plural e positivo para o conxunto da corporación que o resto de grupos da oposición, xa sexa o Partido Popular, xa sexa o señor Velo ou Ciudadanos que tamén estiveran representando en eses órganos de participación, porque efectivamente é algo que non debe de quedar ao arbitrio de que haxa un goberno en minoría con 5 concelleiros, senón que deberá de ser algo que quedara instaurado como un método de cooperación entre goberno municipal e grupos de oposición a hora de responsabilizarse de algo tan importante como é a educación dos nosos nenos e das nosas nenas. Creo que dubidar da boa actitude e do bo traballo dos grupos da oposición nestes órganos pois sería unha mágoa e, repito, sería un exemplo importante de que quedara para o futuro que todas os concelleiros e as concelleiras, xa fóramos goberno, xa fóramos representantes da oposición, puderan estar presentes neses órganos de participación, que por si non o saben, a xente que está no público, calquera persoa que nos poda estar vendo por streaming, son órganos no que imos a participar, dos mesmos nos que imos a traballar polos problemas da xente e dos nenos e nenas do noso concello e que evidentemente hai que deixar claro que por esa participación non cobramos ni un só euro, sino que o que facemos é por traballar e por arrimar o ombro ao goberno municipal, pero importante tamén ao conxunto da educación do noso concello. Algo que quero que quede constancia, que deberamos estar presentes todos os grupos da corporación e que van traballar de forma coordinada co goberno, que neste momento é un goberno do Partido Socialista, pero en outro momento poderá ser de calquera outra cor política. Deberá de quedar instaurado para o futuro, porque sería unha forma de traballar máis transparente, máis coordinada e que implicara a todo o mundo neste problema tan importante como a educación. Moitas gracias, señora Dores. Carlos, Raquel, Luis. Vale, pasamos co segundo turno. Señor Velo. Aí está, perdón. Vale. Isto é espeso. Moi ben. Vamos ca votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Vale, gracias. Pasamos ao punto número 6, cambio de ubicación do mercadillo semanal dos martes. Vamos co primeiro turno de intervencións. Señor Velo. Bueno, o mercadillo hai tempo que, non sei como foi trasladado alá abaixo, porque desde que foi trasladado alá abaixo, cada vez
fui ainda a menos. O mercadillo aquí, cando estaba aquí arriba, daba vida, viñan moitos quioscos, a xente de aquí de Boiro mismo estaba máis protegida, o centro estaba máis vivo, e ala baixo fai un temporal que agora no inverno xa casi non hai nadie, non? Ni hai nadie que veñan aí a montar o chiringuito, ni tampouco nadie que vai a comprar. E entonces eu duchei tamén, xa antiguamente, con outros, que o mercadillo había que traerlo para arriba, donde estaba, non sei por que se sacou, e, bueno, que me parece ben, e vou a votar a favor desto. Eu prefiero antes que o ruído, prefiero noces. E se se vai conseguindo que as cousas se vayan facendo, mellor. Esta é unha delas. Moitas gracias, señor Valo. Señora Dores. Bueno, este non é un problema novo, nin é un problema que non faláramos xa nesta corporación municipal en reiteradas ocasións, non. A última vez, lembro que o Grupo Municipal de Boiro Novo, alá en xuño do 2017, trouxemos unha moción a este pleno para a dinamización do mercadillo municipal. Esa moción que presentou o Grupo Municipal Boiro Novo foi apoiada por unanimidade da Corporación Municipal, onde houve un consenso de todos os grupos, tanto do Goberno en aquel momento como dos grupos da oposición, no que un dos primeiros puntos era que se cree unha comisión na que participen todos os grupos políticos, representantes do comercio local, vendedores ambulantes, praza de abastos, para estudar e acordar accións propostas para axudar á dinamización do mercadillo boirense, abordar distintas cuestións que afectan ao mercadillo e tamén a reubicación do propio mercado municipal. Así como no punto pasado que acabamos de acordar, o dos consellos escolares, pois felicitamos ao Partido Socialista ese paso atrás que deron de ocupar todo a representación dos órganos de participación e de representación municipal. Lamentamos que un asunto tan importante e tan vital para a economía do noso concello, para a vecindade en xeral como é o mercadillo, non collera esta moción e creara esa comisión na que estivéramos todos os grupos políticos. Porque para que este goberno do Partido Socialista con 5 concelleiros fora alcalde o señor Martiño, cando tivo que chamarnos as veces que tiña que chamarnos para acordar que vostede fora alcalde, nos chamou as veces que fixo falta, sin embargo, esta comisión no que formáramos parte todos os grupos da Corporación Municipal, pois non recibimos esa chamada. Está ben, como vexo no expediente, que se falara ca AVE, que supoño que o dirán vostedes a continuación, ou con outro tipo de representantes, ou que houbera informes encima da mesa que en relación a este cambio de ubicación, pero lamentamos que non cumplan un acordo plenario aprobado por unanimidade que non se contara cos grupos da Corporación Municipal, ou cando menos, polo menos aqueles que coincidíamos na investidura a hora de deixar o voto nas súas mans. Que hai que facer medidas, que hai que buscar unha nova ubicación do mercadillo municipal. Estamos de acordo, e xa estábamos de acordo no ano 2017, que esa é unha alternativa ou que podría haber outro tipo de alternativas. Pois lamentamos que esta é a súa alternativa que nos traen aquí, que non foi consensada con ningún dos grupos desta corporación e que, por suposto, terán que vostedes asumir esa decisión unilateral que acaban de adoptar na corporación. Esta non pode ser a forma de traballar deste goberno de 5 concelleiros fronte aos 17 que somos na corporación municipal, que se non hai diálogo pouco podemos avanzar neste concello. Non imos a estar en contra desta iniciativa, terán que asumir esta responsabilidade vostedes mesmos, porque así o quixeron e sin ningún tipo de consenso cos grupos que o fixemos alcalde, pero dende longo sí que teño que facer esa chamada de atención. Espero que a próxima vez que faga unha modificación de calado tan importante para a corporación, pois teña ben consensualo cos grupos da corporación, porque evidentemente vostedes só teñen 5 concelleiros e 5 votos
nesta corporación. Sin diálogo non podemos facer moitas cousas no noso Concello e, dende logo, pois lamentamos, así como no anterior punto parabenicei ao Partido Socialista por ese cambio de opinión, pois en esta teñolle que facer esta tacha porque é a miña responsabilidade como concelleira do grupo Boiro Novo, do grupo que depositou en vostede esa confianza no pleno de investidura. Moitas grazas, señora Torres. Señora Raquel. Gracias, señor presidente. Ben, no BNG concordamos plenamente co que acaba de dicir a señora Torrado. De feito, están aí as probas e están nas actas demostrado que no seu día, na anterior legislatura, a unha moción presentada aquí para crear unha comisión polo cambio do mercadillo, xa que era un tema delicado, xa que é un tema importante, se creara esa comisión que recorda a señora Torrado. Quero recordar que foi aprobada por unanimidade, iso quere dicir que tamén o Grupo Socialista, cando estaba na oposición, aprobou a creación desa comisión, pero, pola contra, agora que está no goberno, non sei por que toman esa decisión unilateral do cambio do traslado de mercadillo sin crear unha comisión e sin contar cos outros grupos políticos da corporación, non sei se é porque se queren anotar un tanto, non sabemos con quen, pero eu creo que un tema tan delicado, polo menos, tiña que ser consultado, xa non digo, se non querían crear a comisión, polo menos consultado cos outros grupos políticos da corporación. É a súa decisión unilateral, vostedes escolleron cal volve ser a ubicación do mercado e entón, por eso mesmo, non podemos aprobar esta iniciativa. Dentro do BNG ímonos a abster polos motivos que argumento. Grazas. Moitas grazas, señora Raquel. Luís. Gracias, señor presidente. Nos con 5 concejales non imos a aprobar nada. Imos a propoñer a consideración deste pleno o traslado do mercado ambulante semanal a unha nova ubicación máis propicia para o seu desenvolvemento. Entendemos esta medida como unha demanda veciñal e como unha acción que pretende dinamizar e contribuir ao beneficio económico do Concello. Podémonos enganar, quen non se engana desde lo é aquel que non fai nada. Este equipo de goberno asumeu desde o primeiro día que se fixo ca tarefa de gobernar a intención de cambiar as cousas e de cambiarlas a poder ser para mellor. Para procurar, como ben dixo a compañeira Dores, para procurar enganarnos o menos posible, antes de traer aquí esta proposta, pois fixemos unha serie de consultas aos distintos actores implicados, os cales paso a reseñar. Realizouse primeiramente un traballo conxunto coa Policía Local por ver a viabilidade de levar a cabo esta modificación, este traslado do mercado ambulante. Aproveito para agradecer o labor que leva feito a Policía neste sentido e a súa disposición para acometelo. A continuación, mantivéronse varias xuntanzas con colectivos de vendedores ambulantes que realizan a súa actividade comercial no mercado, os cales nos trasladaron tanto a mala situación, como dicía o señor Velo, que estaban a pasar na actualidade, no punto onde se encontraban, como a ilusión renovada que afrontaban ca proposta de reubicación. Por último, leveuse a cabo unha consulta ca Asociación de Empresarios para coñecer o seu parecer. Dende a directiva da asociación fíxose unha consulta á súa vez aos socios, consulta esta que tivo un respaldo favorable dun 89% dos consultados, segundo o informe remitido a este goberno pola propia asociación. Entendemos que esta actividade estaba esmorecendo pouco a pouco e o malestar por este feito era cada vez maior. A sumar a esta serie de consultas cos axentes implicados nesta proposta que hoxe presentamos, o equipo de goberno cheganlle tamén opinións aisladas da veciñanza que teño que dicir que a toda agora son todas favorables a esta medida. Esta reubicación vaise levar a cabo dende a zona da Avellaneda onde se encontra agora mesmo a Avenida da Constitución, a calle Ancha, entre o cruce de Geálfer, de Abanca e a rotonda da Banqueiro só no carril de subida. A distribución dos postos que se pretende levar a cabo foi acordada cos vendedores do mercado ambulante. Indicar tamén que xunto co traslado se vai a realizar unha regularización do pago das taxas dos propios comerciantes, que a día de hoxe hai moitos deles que non se encontran ao día no pago das súas taxas. Entón, vaise facilitar que regularicen esta situación e aquel que decida non facelo, pois, causará baixa na actual distribución dos postos de mercadillo
dándolle entrada a novos vendedores que así o soliciten. Por certo, que desde que xurdeu o rumor de que íbamos a enviar mercadillo, o aumento na solicitud para un posto no noso mercadillo de Boiro os medrou exponencialmente. Como digo, o que se busca é un efecto dinamizador local, un servicio que sea máis cómodo para a veciñanza e que, ademais, sexa un novo e atractivo reclamo para este concello. Moitas gracias. Señor Ceste. Vale, segundo turno, señor Velo. Bueno, isto, efectivamente, eu creo que todas as cousas deben pasar pola comisión previa. Eu non vexo aquí mala intención por parte do goberno e do alcalde, senón que máis ben vexo un despiste, falta de experiencia, ainda nestes temas, que non había ningún inconveniente en que debía estar a comisión informada, levala á comisión. Hai que ser razonables. Eso é así. Ora, dito isto, tampouco habría moita alternativa, porque algúns falaban da calle peatonal, esa é imposible, porque os dos chiringuitos teñen un coche, aí venlle tapar os escaparates e a entrada aos garajes, e a xente non era o sitio. O único sitio que hai é este, indudablemente. Sí, é este. A decisión é onde estaba antes e non pasaba nada, e circula todo perfectamente. E as ventajas son as que conocemos xa, non vamos a experimentar, son as que conocemos. Ora sí, a próxima, por favor, todas as decisións que hai que tomar en pleno que pasen por as comisións, porque ese é o máis normal. Teño que decir que non creo que fora mala fe, pero iso atribuo un pouco novatada, non? Nada máis. Moitas gracias, señor Velo. Señor Dolos. Para que quede claro. A diferencia entre tomar unha decisión con algo xa feito non é decidir, é decir sí ou non. Para poder determinar e formar parte da toma dunha decisión, hai que analizar xuntos as distintas propostas que podría haber, xuntos analizar os distintos informes técnicos que pode haber encima da mesa, xuntos reunirnos cos distintos órganos representativos do comercio local e dos ambulantes e xuntos poderíamos responsabilizarnos dunha decisión. Por iso tamén eu me responsabilicei no seu día de deixalo a vostede de alcalde, porque tomamos a decisión xuntos. Unha decisión encima dunha mesa, nun pleno municipal, nunha comisión informativa, onde ya está o sí ou non, aí non formamos parte desa decisión este grupo municipal. Digo para que, como precedente para sucesivas ocasións, porque levamos xa 6 meses de legislatura e estamos vendo como se traen aquí propostas ao pleno de a ver se consigo os votos sí ou non, cando hai que ter un diálogo para poder responsabilizarse das decisións que se toman aquí conxuntamente. Por iso digo que con nós non vai a poder contar co apoio afirmativo a esta cambio, a pesar de que xa traíamos unha moción no ano 2017 que deberamos de analizar o cambio de ubicación do mercadillo municipal e non só de cambio de ubicación, sino moitísimas máis medidas que poderían dinamizar ese mercadillo municipal, pero nunha comisión mixta de traballo, plural, como ten que ser o goberno durante esta legislatura. Porque con 5 concelleiros non representan vostedes a pluralidade da corporación municipal. Me parece ben, faltaría máis. Xa o dicíamos nós na moción no ano 2017 que se fale cos representantes da AVE, que se falen cos praceiros, que se fale cos vendedores ambulantes, que se fale ca Policía Municipal. Hombre, faltaría máis, xa o dicíamos nesa moción. Non descubreu vostede a pólvora pedindo os informes. Aí decía que se consultou al concelleiro de Facenda e al concelleiro de Medio Ambiente, non sei quen eran os concelleiros, e o resto de concelleiros que apoiamos a estes 5 concelleiros para que foran goberno, non temos a oportunidade de formar parte desa decisión. Por iso, teño que deixar encima da mesa esta cuestión, porque se non malimos, se non tomamos a determinación de traballar de forma coordinada e conxunta, e a responsabilidade de vostede, do alcalde e do goberno municipal de 5 concelleiros. Nós, como xa estivemos no día da investidura
vamos a cooperar, vamos a traballar, vamos formar parte dos consellos escolares, vamos a traballar por levar a Boiro adiante, pero para eso teñen que ter en conta que precisan dos votos suficientes para sacar o traballo adiante e facer os cambios que Boiro precisa. Unha chiscadela, unha chamada de atención importante, porque creo que é a fórmula de traballar durante esta legislatura. Moitas gracias, señora Dores. Señora Raquel. Señor Ruiz. Gracias. Sí, moi breve. Despois da exposición que levo escoitado aos distintos grupos, espero que lle guste a situación que decidimos para que traemos a pleno para a colocación do mercadillo. Nada máis. Moitas gracias. Señor Dieste. Moi ben, moitas gracias, señor presidente. Bueno, o goberno ten que gobernar. Eso está. Ten que tomar decisións. Esta é unha decisión difícil, evidentemente. Pero, nós somos partidarios que os gobernos gobernen en libertad, non? Eu sei que cando se está na oposición, eu estive un alcalde que en oposición, transparencia, diálogo, tal, pero non a calquera precio. Vale? Ás veces, eso non é así. A transparencia é moi falsa. Depende dos acordos a que se cheguen e se vamos en serio aos acordos. Eu iso, para min, é o de menos. Bueno, este é o terceiro movimento do mercadillo, porque un dos antigos, cando estaba arriba a feira, estaba aquí, se facía algo de mercadillo, creo, onde era agrario, onde era o mercado antigo. Este, nestes últimos anos, é o segundo movimento. Un segundo movimento que ten máis ou menos os mesmos participantes orixinarios, non? E os participantes orixinarios na búsqueda do mellor para o Boiro. Estuvo un goberno do PSOE-BNG que o levou para baixo, non? Creo que tamén consultado e amparado por sectores, o mellor do AVE, ou dos placeiros, ou dos comerciantes, que a intención evidente de mellorar. Houve anos que sí, houve incrementos, están aí as estadísticas, incluso en anos 2014, 2015, se pasaron de 80, 90 e pico, se pasou incluso de 100 abaixo, houve anos que eso foi a menos. Poden ser varios motivos por os que vai a menos. Bueno, se decide abrir unha nova posibilidade que nós esperemos que sexa boa. Evidentemente, nós o que desexamos é que esta decisión sea boa, porque se é boa, en que nós non participamos dela, non? É boa para os comerciantes, é boa para os placeiros, é boa para Boiro, o sea, é importante. Ainda que hai moitos factores alrededor que viven moitos ciudadanos en Boiro que pode ter, pois, as súas cousas negativas. Decisións difíciles hai que tomar. Nós non vamos a condicionar, señor alcalde. Non vamos a facer, nos vamos, como lle dixemos, a facer, nós tenemos que estar gobernando aquí, pero non pudo ser. Non pudo ser, que temos a maioría, pero vamos a ver, nós vámonos a estar. Evidentemente, o proxecto non é noso. É difícil ubicar o mercadillo en Boiro. Podemos plantear múltiples proxectos. Uns verán unhas posibilidades, uns verán unhas ventaxas, outros verán uns inconvenientes, pero todos van a ser criticables, non? Nós, naquele momento, pois, non decidimos leválo para arriba porque nos saleu un proxecto mal, que era intentar, pois, abrir unha calle nova, leválo hacia arriba onde estaba, hacer con a Constitución, que é a calle que vai do Instituto da Cachada, e vai a calle que vai a dar a Barraña, que se asfaltou, que vai a acabar, esa calle acabaría no que é na de Reijosa, máis ou menos, non? Para despois leválo hacia esa calle, leválo, encher a Constitución, completar a Constitución, e aparte que a superficie que hai na boqueira da Negral, e máis esas aceras amplias que hai aí, onde están as paradas de autobús e todo eso, non? Pero non foi posible ese proxecto, porque temos dificultades, non? Esa era a nosa intención, porque é unha zona onde menos molestaba. Evidentemente, tamén están máis lexos dos placeiros, dos cascos de Boiro, dos supermercados, pero, bueno, Boiro é moi grande, todo o mundo se ten que beneficiar dos efectos positivos ou negativos do mercadillo. O mercadillo ten un gran problema hoxe,
Agora, o problema dos mercadillos son as grandes áreas comerciales. Mesmo as persoas que compran nos mercadillos son as que van ás áreas comerciales, nas cancelas. Vimos a mesma tipología de cliente e todo eso. Pero, bueno, eso non é un óbice, non? Vámoslo a intentar. A abstención nosa, bueno, favorecendo o goberno, non? E, bueno, o trouxemos para arriba, o trouxemos para baixo, vimos a xentes, a nós tamén nos surxen dudas, non? Porque esa volatilidade, esa forma, esa arbitrariedade xustificada, non? Vamos a poñer xustificada por os distintos agentes en busca dunha esperanza, porque o que se busca con isto é unha esperanza de que as cousas vayan a mellor. O intentamos, vos comprendedes a nosa estación, pero nós o que queremos, evidentemente, é unha decisión do goberno e queremos que sala ben. Iso que quero que quede claro. Pero nós non vamos a ser unha cortapisa nin ese anuncio que non vamos a salir a criticar se sale mal. Eu creo que hai que intentalo, pero non podemos ser partícipes, evidentemente, dese proxecto, por varios motivos. Non se nos consultou, tampouco queríamos que se nos consultara no sentido de que, bueno, é a decisión do alcalde dun grupo de goberno de personas, amparado por un grupo de sectores, e esperamos que salga ben. Iso é o que nós pretendemos. En ese sentido, se lle dixen a Luís, e máis outro día, non vai ter ningún problema, nós non vamos a salir a facer escarnio dun proxecto que positivo no sentido no originario, que pode salir ben ou que pode salir mal, sabemos. Pero, bueno, foi para baixo, se leu mal, ben para arriba, esperemos que saia ben nun momento, evidentemente, que vai a chover. Bueno, non físicamente como está chovendo ahora, pero nun momento crítico para todos, que van a vir os meses moi críticos, onde a economía se vai a resentir, a competitividade entre comerciantes e feirantes tamén se vai ver afectada, porque, evidentemente, vamos a entrar nunha competencia nun período onde o diñeiro non vai a fluir, evidentemente, o que é o entorno económico vai ser difícil, por lo menos nun tempo, non? Nos vámonos a abster, pero desexamos que o proxecto sala ben e que non genere ningún tipo de distorsión, pois, no pueblo que Poiro non é o mismo que hai 8 ou 9 ou 10 anos, non? Moi ben, moitas gracias, señor Dieste. Pasamos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moitas gracias. Pasamos ao punto número 7, a aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal número 11 da taxa de recollido de lixo. A proposta é prestar a aprobación inicial á modificación da ordenanza fiscal número 11 que regula a taxa de recollida de lixo nos seguintes termos. Se establece a disposición adicional primeira que dispón que nos exercicios nos que a Comunidade Autónoma de Galicia aprobe un canon bonificado para a Sociedade Galega do Medio Ambiente, SOGAMA, por cumprirse as condicións establecidas no número 3 bis da disposición adicional 21ª da Lei 11/2013 de 26 de decembro de Orzamentos Xerais da Comunidade Autónoma de Galicia para o ano 2014, as tarifas da taxa de lixo no cuarto trimestre do ano serán as que se obteñan de aplicarlle as tarifas ordinarias recollidas no artigo 6.2 da ordenanza 11 a porcentaxe que represente o aforro que supón o canon bonificado con respecto ao non bonificado aplicado ás toneladas anuais que estimativamente serán enviadas a SOGAMA no exercicio no que se aplique para o Concello, en referencia á previsión ordinaria de ingresos do padrón do cuarto trimestre. Establécese tamén unha disposición transitoria primeira que dispón que no caso do cuarto trimestre do exercicio 2019 as tarifas serán aplicadas con efectos retroactivos ao 1 de outubro de 2019 en aplicación do artigo 110 da Lei Xeral Tributaria do 39.3 da Lei 39/2015 de 1 de outubro do Procedimento Administrativo Común das Administracións Públicas e se detalla as tarifas que se aplicarían para os distintos usos de vivenda, comercios e tendas en xeral, gasolineiras, cafés, hostais, bancos, hotéis, galpóns e outros. Segundo, que este expediente que se aproba provisionalmente sexa exposto ao público polo prazo de 30 días hábiles no Departamento de Intervención do Concello previo anuncio do acordo no Boletín Oficial da Provincia nun dos xornais de maior difusión da provincia e no taboleiro de anuncios da Corporación Municipal, durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno.
Terceiro, este expediente considerarase definitivamente aprobado de conformidade coa normativa vixente se durante o período de exposición pública non se presentarán reclamacións, tal e como establece o artigo 17.3 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. Cuarto, en cumprimento do disposto no artigo 17.4 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, os acordos definitivos referidos no apartado 3 do citado artigo, incluindo os provisionais elevados automáticamente a tal categoría, e o texto íntegro da ordenanza ou das súas modificacións terán que publicarse no Boletín Oficial da Provincia sen que entren en vigor ata que se produza tal publicación. Moitas gracias. Vamos a empezar co primer turno. Señor Velo, ten a palabra. Isto se refiere a unha comunicación que mandou aquí o 4 de abril. Sí. O siguiente, non? Non estamos no punto 8. No sé, señor Velo. No 7. Vale, de acordo. Xa votei na comisión que sí, e aquí tamén. Para abrevear, porque está o tempo moi mal. Señora Dores. Señora Raquel. Señor Vargas. Sí, moi breve. O que se pretende en este punto é darlle traslado á cidadanía do aforro anual que ten o Concello de Boiro relativo ao tratamento do lixo xerado e que trata a empresa pública Sogama. No ano 18 firmouse un convenio con Sogama no cal, se cumplían unha serie de parámetros, acadaríase un aforro no canon que Sogama cobraba por tonelada de lixo tratada. Pero ao poñer en práctica eses parámetros, implica tamén un aforro en sí. Este aforro total, feita unha estimación a 31 de decembro, é de 46.566,72 euros. O que se pretende con este cambio de ordenanza é articular a fórmula para trasladar este aforro á veciñanza no pago da súa taxa, tanto para este ano 2019 como para os sucesivos. Moitas gracias. Señor Dieste. Vale. Señor Velo, segundo turno. Señora Dores. Señora Raquel. Sí, ten a palabra. Boa tarde. Tratándose dunha aprobación inicial dunha ordenanza que vai ter que estar a exposición, pois imos a externos. De todas formas, no que é o modelo Sogama, no que é o asunto do tema da recollida do lixo, había que ir máis alá. Non había que facer o caldo gordo sempre a Sogama, porque recordar que é un modelo esgotado de xestión de residuos, é un modelo, é unha xestión que non fai máis que contaminar, queimando o lixo. Hai outros modelos que se poden poñer en práctica e penso que é o que temos que empezar a atender neste Concello, no Concello de Boiro. Ao lado, a Serra do Barbanza ten outro modelo diferente de xestión de residuos, moito máis respetuoso co medio ambiente. Dende o Bloque levamos xa anos propoñendo os composteiros, pero non eses composteiros de cara á galería que reparte Sogama, que se lle dan a 20 personas e xa pensamos que así que facemos moito pola reciclaxe, senón composteiros comunitarios, e que vayan a un cambio real do modelo de xestión do lixo. Hai moito que mellorar aínda neste Concello, levámoslo demandando na anterior legislatura e agora vemos que co novo goberno a situación non mudou moito. Hai veciños que se siguen queixando que o camión pasa a vaciar os colectores 2 veces á semana, cando o contenedor se enche moito antes, e o que temos é, con Sogama, buscar unha coordinación para que o servicio da recollida do lixo mellore e non facerlle estes xogos de quedar ben de cara á galería que, ao fin e ao cabo, pouco van a mellorar a nosa xestión de residuos e o aspecto que ten o noso Concello. Gracias. Moitas gracias. Señor Ruiz, señor Dieste. Gracias, señor presidente. Nos xa anunciamos o voto favorable a este punto do orden do día, porque este goberno foi que se adhireu en febreiro a este convenio que, cando saleu a norma, creo que, se mal non me equivoco, en xaneiro, ou a final de xaneiro, principios de febreiro, e nos adherimos, unha, buscando ventaxas económicas, e segundo, intentar mellorar a eficacia da recollida da basura, que ten que ser constante ao largo dos anos, senón será punible,
nos castigarán, e nos hemos adherido con unha serie de condicionantes que vostede xa sabe, que facer unhas campañas de promoción, que son obligatorias, todo eso para chegar a este e outros requisitos. Bueno, porque a historia de Sogama é unha historia como de moitos organismos que hai por aí. Non sufrimos, vamos a decir, porque estamos en política tamén, todos hemos traballado para isto, unha subida nos peores tempos da crisis durante, creo que foi un par de anos, dun 35%, porque depois reduciron o 10% dese 35% que había subido o Sogama á brava, o cual nós que fixemos en eses tempos de crisis onde todos estábamos afectados, dende os concellos, dende os negocios, non? O asumeu o concello, con cargo ao presupuesto do concello ese 35%, que é unha cantidade importante, porque entendíamos que podíamos gestionalo, que podíamos facer un sacrificio, e de unha cantidade importante, porque eu estuve agora facendo números con unha estadística que presentou aquí a señora interventora, dos novos datos, pero que daquela eran un pouco máis altos, non? Porque estes son os datos que serían actuales, e aos veciños subirían 4 euros por trimestre, que serían 16 euros ao ano. Pero miren, os bares, algúns bares, pasarían a 120 euros anuales con 75% e outros a 80. Os comercios os pagarían entre 40 e 70 euros anuales. Asumimos ese esforzo e eu creo que aí hemos feito un bo traballo. Se reduxe o 10%, pois non temos na tentación, ou seguimos asumindo o resto do 25%, bueno, pero nós hemos feito un traballo, porque aquí se nombra que houve unha reducción da mellora. En honor á verdade non foi unha reducción da mellora. En honor á verdade, eu, por casualidade, unha persona me fai unha pregunta un día e me di cantas toneladas de basura ao mes lle factura a Boiro Sogama. E me di máis de 700. Quedei así. E preguntei, é tal concello que nós somos os 2/3 da súa población? Canto lle facturan? Pois facturaban yo mismo. A esa persona, evidentemente, nin lle dixen, porque non lle podía dicir. E eu falei que os de Sogama. E nos estaban facturando máis de 200 toneladas. Por iso, o dato é o que é, evidentemente. Se mellora no reciclaxe? Sí, pero sobre o papel. Que non digo que a xente este reciclando mal, que seguramente que tamén hai algún efecto deso. Pero eu vos conto porque estaba Mari Carmen a de Medio Ambiente diante, e a chamei para que me dera os datos estadísticos, e efectivamente, non? Estábamos en esa liña. Por iso, parte desa mellora, que se mira ahora este ano, pero que xa empezaron a facturar o ano pasado menos, me parece. E o debían de haberlo facturado, habíamos detectado nós. Eu non teño nada máis que decir. Si vamos a reducir cerca de 46.000 euros en principio, en todo o ano, en todo o presuposto. Bueno, valen, pero hai que seguir rebaixando e sabemos todos que se non facemos de campaña de concienciación, que se fan moitísimas, non só os concellos, porque hoxe a xente pode acceder a calquer tipo de dispositivo de información vía internet, vía en todo, estable moito nos periódicos ou dos plásticos, o que hai que reciclar, pero efectivamente se non se traslada á realidade, non? O levamos como unha bandeira, pero ao final sacámola á calle, pero cando chegamos a casa olvidámonos dela. Nos vamos a votar a favor, evidentemente, porque nós fomos que nos adherimos. Eu estuve na FEGAN en ese proxecto de adhesión, o hemos firmado, porque tamén creo que entra a FEGAN en ese tema, entraba. Vamos a votar a favor. Vemos lo positivo. É un reto. É un reto, porque hai que seguir pois reducindo o que é seleccionando mellor a basura. Moitas gracias, señor Dieste. Vamos a pasar á votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Moitas gracias. Bueno, vamos a saltarnos o orden do día e vamos a pasar ao punto número 14, que é a aprobación do expediente de concertación de dúas operacións de crédito. Non saltamos ningún punto.
Si saltamos do 7, saltamos ao 14. Depois seguimos co 8. Sí. Non hai ningún problema, non dá a mí absolutamente igual. Por que se salta para o 14? Porque ten é para poder seguir despois co outro punto, o número 8. Dan man un do outro. Vamos atrás. A proposta neste caso é aprobar o expediente de concertación de dúas operacións de crédito. Por un lado, o lote 1 por importe de 1.069.466,48 euros e por outro lote 2 por un importe de 426.154,36 euros. A proposta detalla logo pois os criterios de selección, cotas de amortización, duración e demais. Sí, votamos a urxencia, porque está pendiente de urxencia. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Sí. Vale. Abstencións? 3. Vale, gracias. Non, máis as do bloque. 3, sí. 3. Pero non se estuvo, vale. No, eu non. Bueno, pois xa está. Eu votei a favor. A favor, sí. Vale. Pasamos ao primer turno de intervención, señor Velo. Como? Sí. Primer turno. Sí. Gracias. Isto supoño que se referirá ao crédito que pedimos hai un mes, máis ou menos, non? Claro. Bueno, eu estou preocupado coa situación económica deste Concello e o procedimento burocrático de como se estaba levando. Se viña de atrás, sigue. Isto, sigo vendo aí reparos e isto non me gusta nada. Este crédito é o que aprobamos e é para pagar as facturas pendientes do goberno anterior. E Ceboiro, eu que son o que o represento, votou sí, así vai seguir votando. Pero coa solvidade de facer, de procurar, porque levar as cousas, cauzalo legalmente este Concello, para que non haxa que adjudicar nin coller compromisos de pago, compras, sin ter partidas presupuestarias. No seu día, hai que coller, tomar o toro polos cornos, modificar as partidas presupuestarias que sempre se fan para poder, antes de gastar, poder ter partida. Porque, senón, a cousa non funciona, non? Entonces, este é buscar un crédito. Buscar o crédito, votei antes que sí, e seguirei votando que non, ou que sí. Pero, coa solvidade esa, de que quero que se tome nota no futuro que aquí estamos para facer as cousas mellor, se non volvemos ao siglo pasado. Temos que seguir avanzando e dando transparencia á administración un traballo ordenado. A mesma orden do día de hoxe, isto foi un despiste, non ten gran importancia, por iso non nos vamos a rasgar as vestiduras, pero no punto 8 debía de vir o 14, e despois dilo o 8. Ordenando, cando se fan as convocatorias, facelas un poquinho para que non haxe que pegar estes saltos no vacío, porque isto, saltarse os puntos, nunca se fixo. Bueno, se fixe algunha vez co goberno anterior, pero anteriormente nunca se facía. Agora, a ver se corregimos os fallos que había antes. Vale. Moitas gracias, señor Velo. Señoradores. Gracias. Bueno, pois, efectivamente, no pasado pleno veo aquí unha modificación presupuestaria que viña, pois, por un lado, a
a habilitar crédito, a crear as partidas para poder pagar facturas que estaban pendentes do anterior goberno municipal, e, por outra, tamén algunhas cuestións que traía xa o novo goberno. Igual que xa vos dicíamos no pasado pleno, que tampouco contaron con nós para buscar que alternativas podía haber para solucionar ese problema de facturas pendientes de pago do anterior goberno do Partido Popular, agora, un mes e pico despois, pois tamén, seguindo a mesma tónica, sin falar con nós, menos ahora vamos a apoiar un préstamo que están vostedes solicitando para pagar esas facturas. Por que? Evidentemente, porque teñen que solucionar un problema económico que ten este Concello, ustedes son goberno e teñen que buscar as alternativas. Para esas alternativas non se contou cos grupos que o fixamos a vostede alcalde nin no pasado pleno, nin tampouco neste pleno. A solución que vostedes plantean é unha solución de solicitar un préstamo de máis de 1,5 millón de euros, repito, un préstamo de máis de 1,5 millón de euros para pagar esas facturas pendientes e cuestións que presenta o novo goberno, que, por certo, tampouco tiveron incluir ningunhas das propostas concretas do noso pacto de investidura, como, por exemplo, a radio municipal, que ben se podía abrir antes de rematar este ano, como así acordáramos con vostedes dentro dos 100 primeiros días, e, entón, evidentemente, non podemos apoiar este préstamo. Como para aprobar este préstamo, necesitan a maioría absoluta de votos favorables, é dicir, 9 concelleiros desta corporación teñen que votar a favor deste préstamo, e me imagino que cando non falou con nós, non sei se falou cos do Bloque ou falou con Belo, cando non falou con ningún de nós os 4, pois me imagino que terán vostedes un acordo co Partido Popular para que lles vote a favor, que non sexan tan suicidas políticamente para vir aquí sin os acordos pertinentes. Entón, evidentemente, como non contaron ou non buscan o noso apoio nun préstamo, non vamos a ser responsables de cargarlle ao Concello 1,5 millón de euros de préstamo para as arcas municipais. Polo tanto, así como noutro pleno me abstiven á espera dunha reacción positiva por parte de vostedes, e así yo trasladei despois a posteriori do pleno, pois, evidentemente, agora voto en contra clarísimamente, cando ni siquiera que abstención se deron por aludidos. Entón, pois, evidentemente, hai que ser consecuente e coherente coas decisións que se toman. Moitas grazas, señora Dores. Señora Raquel. Gracias, señor presidente. Ben, no BNG, por coherencia, tamén nos imos abster. Isto é a concertación dun préstamo que se aprobou no seu día despois dunhas modificacións de crédito que viñeron aquí a pleno. Xa argumentamos no seu día porque nos abstivemos desas modificacións, e por coherencia, xa que nos abstivemos no seu día, pois agora tamén nos imos abster. É a solución a unha situación que ten o Concello de Boiro, que é decisión do equipo de goberno, no que o BNG non ten nada que ver, nin sequera o equipo de goberno planteou que posible solución había, cal eran as máis factibles. Entón, é algo que aprobaron vostedes. Como digo, repito, nós abstivémonos no seu día e por coherencia vámonos a abster hoxe tamén. Moitas gracias. Señor Ruiz. Gracias. En data 30 de setembro, como aquí se dixo, aprobouse a contratación de 2 operacións de crédito para o pago das facturas que estaban pendentes de pago deste ano 2019. Estas operacións de créditos, por sí solas xa, superan o 10%, que é o límite máximo que ten o alcalde, o presidente da corporación, para a contratación de operacións de crédito durante unha anualidade. Polo tanto, precisa da aprobación por maioría absoluta neste pleno para poder ser contratado. O que estamos aprobando é o comenzo da tramitación deste expediente de contratación para o cal se solicita o voto favorable dos membros da corporación e poder así darlle solución ás facturas que temos pendientes dos proveedores. Iso é o que se vai a solucionar, as facturas que temos pendientes dos proveedores. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor Dieste. Vale. Señor Belo. Bueno, eu dixen que iba a ser coherente, pero co que votei no pleno do 30 de setembro, non? E non é para despois agora quedarme atrás.
non me parece serio, pero un tamén pode cambiar de idea. E aquí hai un problema grave, pero estas son facturas que do goberno anterior que generou sin ter partida presupuestaria e agora veñen os proveedores. Claro, poden ir aos tribunales, a mellor ganalo ou non ganalo, ou ganalo en parte. E iso, pois, bueno, eu tamén cando volvín a ganar a alcaldía no 91, encontreime con un montón de millóns en facturas que non tiñan, moitas delas non tiñan ni siquiera garantía ninguna. E freneino bastante tempo, cuantos meses. Pero os acreedores foron, algúns eran do AVE, anduveron presionando aquí encima e tal, e ao final paguei, ou pagamos. Pero eu xa me gustan máis ben as solucións que promesas e que ruídos. Como dixen antes, prefiero as noces cos ruídos. E entonces, a ver, se jurídicamente isto é válido, eu sigo mantendo o voto a favor. E nada máis. Moitas grazas, señor Velo. Señora Dores. Señor Raquel. Ruiz. Señor Dieste. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, para falar disto, porque falaron algúns, non digo o goberno, hai que entender varias cousas. Principio que é un presupuesto. O presupuesto sabemos todos que falamos de presupuesto, pero o presupuesto no anterior pleno creo que non poden vir, creo que estuvo o meu compañero Fernando, é un documento inicial, é o principal documento dun concello, pero é un documento transformable, un documento dinámico no tempo. Si se ejercitan as modificacións, os suplementos, todo aqueles, as modificacións de crédito, que a lei contempla e as define para os casos excepcionales, porque sabemos que o presuposto non é capaz de recoller toda a realidade do Concello, porque non cabe, e outra porque xurden cousas ao largo do ano que son inesperadas ou que son sensibles de facer ou apoyables, ben sexa en deporte, ben sexa en obras, e que son urxentes e que nadie se decata. Eso é algo habitual, señor Galo. Eu creo que isto é perfectamente legal. Non é que quera defender o goberno. Ahora ben, eu non participo do método en que se fixo. En segundo lugar, hai que conocer as cifras. O gasto corrente, bueno, capítulo 1, capítulo 2, personal. O gasto corrente anda en torno aos 12 millóns de euros escasos, se non me equivoco. Non, eso supón 1 millón de euros de gasto mensual. Que quedan facturas de atrás. Eso sempre pasou, cando hai un cambio de goberno. Eu recordo cando o señor Alonso entrou e acusou ao señor Velo. É así, a política foi así. A política, eu espero romper con estas historias. O señor Velo de ter endeudadísimo. Se era 300 millóns o Concello de Boiro. Vale. Chegou o tripartito, co famoso 121%, que foi un pico anual, que ao final quedou no 102%, cando o límite legal estaba no 110%, que eran 7 millóns 100.000 euros, ou 7 millóns 500.000 euros, según queira entender outra persona. E tamén foi criticado. E nos chegamos, bueno, criticamos tamén o goberno do BNG PSOE nos 8 anos, do que tamén formou parte usted. E usted, señor Talo, non é defender o alcalde, sabe moi ben como funciona isto. E usted fixo modificacións de crédito, fixo suplementos de crédito. Ao mellor non sei se daquela se levantaban reparos, porque daquela levamos as cousas daquela maneira, e posteriormente usted tamén, que con o anterior goberno tamén nas levaba de alguma maneira que había conceptos reparables, porque aí están as actas, aí están os archivos, e non se reparaban. En calquera lugar, un reparo, non ten por que acusar ao alcalde, non meta no xuicio que xa me meteu a min, é unha solución a un problema que ten o Concello con un proveedor para ser pagado porque fixo unha función para o Concello para o cidadano. E entra a teoría do enriquecimento injusto, unha norma legal, polo cual se poden levantar os reparos de forma legal. Hai reparos que non se poden levantar.
Eu creo que isto hai que saberlo. Porque se vimos aquí a falar de calquera cousa, pois claro, a xente sabe o que sabe, ven de traballar, escoita o que escoita e pensa que todo é así liso e llano. Nós, cando chegamos aquí, collemos facturas, collemos unha cantidad importante, non vamos agora a entrar aquí, pero era importante, eran 12 millóns e medio, dos cuales 2 millóns eran a póliza de crédito a bancos, 12 millóns e medio, e basta que 10 millóns a proveedores con polo menos importante, non pasa nada. Nos a deuda que deixamos unha deuda, evidentemente eu teño que reconocer que hai cousas que son normales, polo tema da tramitación e da burocracia, non? Porque obras que se fan en febreiro facturanse en marzo, ao mellor se chegan, teñen un procedimento, e chegan as eleccións e quedan aí. Dadevos cuenta que 3 meses que pode afectar anteriores ás eleccións a maio son 2.700.000 euros, 3 millóns de euros entre nóminas, que a nómina de Boiro está en máis de 400.000 euros con seguros sociales, máis a facturación. Chega un momento que o presuposto a mitad de ano, estamos vendo agora no boletín oficial da provincia un montón de modificacións, incluso o Concello de Arteixo, que lle sobra liquidez, fai modificacións de crédito. Por que? Ainda tendo cartos, o presuposto se queda corto, porque se agotan as partidas presupuestarias, se tirou máis delas, se fixeron cousas, evidentemente, os políticos estamos para gobernar, para facer cousas e para dar solucións. Os técnicos fan o seu traballo, reparan, avisan, nos axudan a facer as modificacións e todo o que é así. Pero isto hai que facer máis normal do que é, porque non son cantidades extraordinarias. Porque nós, evidentemente, perdóneme que sea moi extenso neste segundo turno, pero tamén hai que ser un pouco didáctico, xa creo que iso da política de vale toda non hai que deixala. Deixamos 2.997.000 euros. Son casi 3 mensualidades de liquidez. Porque unha cousa que haxa liquidez que hai e outra que non haxa crédito presupuestario. Crédito presupuestario é unha cifra que lle pon límite a unha partida determinada, que non entendereu que está agotada, e onde aí xa non hai recursos dos que tirar. Para iso están as modificacións. Pois, bueno, nos deixamos de ver. Sabemos, somos conscientes tamén, e todos temos que reflexionar, que o arqueo do 15 de xunio quedan 6 meses máis de ingresos. E temos un atasco en outubro, eu non entro en ese atasco porque podíamos ter, non temos a culpa, non vou a dicir nada máis, temos un atasco aí sobre marzo, que non é culpa do Concello, e evidentemente nós tamén tivemos a nosa culpa. Fixemos cousas, hai eleccións, presionan, pero tampouco foi unha cousa alarmante porque non deixamos 22 millóns, verdad? Non deixamos 12 millóns de crédito, ni nada. O Concello de Boiro, se nós fomos capaces a absorber esa deuda e baixala a 2 millóns e pico a bancos, mas se sumamos os préstamos e intereses da Xunta, mas os da Diputación, que non van a quedar o da Diputación en nada, porque está feito para eso. Sí, pero, bueno, vamos a ter a mala suerte de que venga outra crisis e van a seguir ca lei nefasta de estabilidade e de gasto que todos os partidos nos comprometemos a FEGAM, a FEN, e eliminala cando os concellos estamos en equilibrio, porque nós, aínda que temos deuda, o noso apalancamento, dixendo outro día, hai que a relación entre servicios que podemos prestar en endeudamento é moi positiva, porque podemos facer moitas máis cousas máis alá do endeudamento que temos. Entón, isto é que dai total normalidade. Eu non me gusta o método préstamo, pero eu que teño claro, independientemente do método, o obxectivo é pagar a xente. Que pode ser unha medida política que para dicir non, o anterior goberno deixou-nos desfalcado o Concello. Bueno, a política é así. Cando estamos de acordo. Creo que ningún goberno, eu non recordo que deixara un arqueo de 3 millóns. Podránme dicir a señora interventora se quedou unha vez 3 millóns o arqueo de Caixa nun cambio de goberno. Mais se pode ingresar. Bueno, as cousas son así. Nos vamos a apoiar este préstamo. Non nos gusta, porque penso que ten os seus prejuicios. Ao mellor, por o ano que ven, se encontran con remanentes inesperados, excesivos, que iso é malo, porque tamén estamos dicindo que os gastos públicos son para aplicar.
Se non xa os van a tachar de conservadores e de liberales, non? Porque nós tuvemos presupostos de execución a nos de casi do 90% de ingresos e de gastos, outros de 70 e de 80, que está moi ben. Estamos para executar o gasto, e incluso para endeudarnos razonablemente, porque a deuda, hasta certo punto, é razonable. Hai deudas que non son razonables. Pero o que quero dicir é que un goberno como o noso, que non foi nin mellor nin peor, fomos capaces en 8 anos de subir, de absorber en uns tempos onde non fomos nin o plan de pago a proveedores, que nos cobraban, creo que era un 6% de interés, me parece, daquela. Sí? Non subimos os impostos. É un concello potente. Temos que ser inteligentes administrando o presuposto. Temos que facer a tempo para facer os suplementos e non chegar a modificacións. Antes de que se esgoten as partidas presupuestarias, temos que levar ao día para poder facer os cambios pertinentes. É todo unha... Pero, bueno, a veces, os medios que temos no Concello, que son moi escasos, eu aí non llevo todo o grupo de aparato de intervención, temos medios moi escasos. Eu tuve 7 secretarios, o meu equipo de goberno, en 7 anos, se contamos a Severino. Tuvemos cambios de interventores, un montón deles. É difícil levar unha transversalidade e unha trazabilidade, porque non temos departamento de contratación, que é fundamental. Por eso, señor Melo, ás veces, o alcalde ten que tomar decisións. Este señor non pode con todo, aquele señor non pode con todo. Entón, os políticos temos que arriesgar para gobernar, para facer cousas para os veciños. Cousas que non se deben denunciar, señor alcalde. A mí nunca me verá unha denuncia contra nin o fixen. Nas anteriores legislaturas nin o vou a facer. Pode ser máis ou menos crítico. Pero eu creo que isto que hai que dar un aspecto de normalidade. O Concello de Boiro é un concello solvente. Temos débedas? Sí, a razonables. Que hai que pagar? Sí, a razonables. Que non nos gusta o método? Non nos gusta. Pero nos vamos a apoiar que se lle pague aos veciños. Ora ben, un apunte máis, periodificar no tempo. O presuposto é moi importante, porque estamos en noviembre. En noviembre vamos a chegar entre unhas cousas e outros, contratación ou licitación de préstamos, vamos a chegar a enero. Entón, surge unha pregunta. Este era o método? Era outro? Nos precipitamos? Seguramente que sí, pero, claro, nos hemos alarmado. Bueno, iso é unha cousa que deixo aí, e nos vamos a votar favorablemente. O que quero dicir é que o que está facendo o alcalde a mí non me gusta, pero é legal, señor Lelo. Pode ter a miña opinión. Bueno, moitas gracias, señor Díaz. Vamos a empezar ca votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Gracias. Pasamos ao punto número 8, contestación ao requirimento da Xunta de Galicia polo incumprimento da regla de gasto no 2018. A proposta neste caso é primeiro, acordar a declaración de indispoñibles dos seguintes créditos. O proxecto de gasto denominado Mellora da Medioambiental do Estuario do Río Coroño vende o coído ata o Pazo de Goiáns por importe de 204.024,13 euros. E o segundo proxecto que se declara indispoñible é o denominado Suministración e Instalación de Sinalización Turística por importe de 14.998,25 euros. Segundo, comunicar á Xunta de Galicia a imposibilidade de realizar outros acordos de non disponibilidade dada a execución do orzamento de 2019, pero comprometéndose a aprobar e liquidar o orzamento de 2020 nos termos recomendados no informe de intervención municipal, do que se inclúe o detalle. Terceiro, comunicar á Xunta de Galicia o compromiso de prestar aprobación ao Plan Económico Financeiro para o ámbito 2020-2021, unha vez liquidado o exercicio 2019 dentro dos prazos legais, nos termos das recomendacións da intervención municipal e que permitirán recobrar a senda nestes 2 anos, nestes 2 exercicios orzamentarios, ante a imposibilidade de poder cumprir nesta anualidade de 2019. Moitas gracias. Primer turno de intervención, señor Velo.
mellor deste, usted fixo ben a apoiar, porque son facturas súas. O anterior goberno. Bueno, é normal. E que é legal, claro que é legal, xo sei. Pero non me gusta botar por diante a legalidade. E teño que dicir, usted abandonou totalmente a economía do Concello, o ordenamento e a burocracia, porque non o digo eu. Digo aquí un director xeral de política financiera, tesouro de fondos europeos, David Caballa Fernández, da Xunta de Galicia, gobernada polo PP, e yo dice isto ao alcalde de Boiro, gobernado polo PP. O sea que non invento nada. E entrou aquí o 4 de abril esta reclamación porque non fixo usted o pie, que é para a estabilidade orzamentaria da regra de gasto en ambos dous. O sea, que se excediu usted, non cumpliu a regra de sostenibilidade e non fixo os seus deberes. Non os fixo. E non quero que este alcalde faga o mismo, porque senón voulle meter o mismo rapapolvos. Porque eso non hai que ter un poquinho de tal. Aquí todos temos algo que rascar. Pero aquí me gustaría que se impuxera a razón e a inteligencia, e non escorrarnos en cousas que non teñen defensa. Entonces, usted en abril pudo haber feito, rendir cuentas de 18, equilibrar a situación e non caer nesto que agora estamos. Agora hai que comprometerse aquí a facer nos próximos, no 19, no 20, desfacer esta guisada, a ver se o aceptan. Creo que estiveron na Xunta, algo así dixeron, non? O alcaldalía, máis a interventora, que, por cierto, este Concello xa está ben de que leve anos e anos con usted, e que en 8 anos non fora capaz de conseguir unha estabilidade do secretario general do Concello e un interventor. Escapan daqui. Estes viron moita tostada. Aquí Boiro non é moi apetecible, polo que teño entendido, no sector dos secretarios e dos interventores. Creen que é un concello bastante conflictivo no tema da burocracia e outras cousas, de traballo, tamén hai bastante traballo. Pero ese traballo tamén teñen outros ayuntamentos tan grandes. Este concello é grande, pero non é tanto, porque non creciu tanto, non creciu nin 1000 habitantes desde que eu fui un alcalde. E, sin embargo, tiñamos aquí un secretario que facía de interventor, a súa vez, económico. Agora hai 60.000 cada un, porque crearon a figura do ayuntamiento de primeira, e isto só foi por funcionarios de arriba, os de clase A, pero non para o Concello, porque onde nós nos arreglamos con o secretario é o interventor. Xa digo, non aumentou desde esos 1000 habitantes, pois agora temos que ter secretario, interventor e tesorero, porque o tesorero facía calquer funcionario, calquer funcionario. De feito, hasta unha vez houve un concejal de tesorero. Iso dan as contas e o único que fai pagar, era legal. E agora triplicamos o gasto. E para qué? Para que corran estas cousas? Hombre, eu me daría vergonza, Hai que ter algún humor propio, un donor, de cumplir cada un medianamente co deber. Porque isto non é cumplir co deber. Os errores é outra cousa. Todos os temos, os tuve eu e todo. Pero isto, un abandono total. Porque entra un requerimiento desto, dun organismo da Hacienda, e é para non ir a dormir, e preparar a contestación inmediatamente. Pero é que xa cando fixeron isto, xa estábamos cometendo a irregularidade. Isto xa había que facer antes de que o notificaran. Entón, pido disciplina, porque eu me gusta traballar, estar nun organismo onde alguén sea mellor que a min. E por este camiño non o estou conseguindo. Espero conseguilo algún día. Pero isto
Isto non ten perdón. Isto non ten perdón. E aquí vamos a calar de que fixemos unhas e ben outros, porque resulta que se entramos nese terreno, traigo un montón de papeles e hai que ver como endeudou o Partido Popular este Concello. Pasou do 8,45 e deixeo ao 110, 122, coa foto da empresa. Pero non vamos a entrar agora neso, porque eso xa é agua pasada. Pero non entrar tampouco os outros. Tampouco usted di este non entre. Que ten rabo de palla. Non debía entrar. Vamos a sacar o problema adiante, coa axuda de todos, como vexo. Eu tamén fago esta crítica, pero ao mesmo tempo vou apoiar isto. Eso é o que hai que facer. Moitas gracias, señor Velo. Señora Dores. Sí, bueno, pois eu vou ter que repartir responsabilidades aos dous lados, porque efectivamente este escrito entrou para contestar o 4 de abril de 2019, o cal, hasta que se foron as eleccións, pasaron 52 días para que o señor Diaste acometera ese plan económico financiero, pero, evidentemente, o señor Diaste tamén sabía que incumprir a estabilidade presupostaria no presuposto do ano 2018 antes, pero, efectivamente, o Partido Socialista, acabo de facer os cálculos, tivo 152 días para traer a este pleno a contestación a este escrito. Pois, a verdade, tendo en conta de que eu xa llo dixen no pasado pleno de outubro que tiña que traer o plan económico financiero que tiña que contestar este requirimento do que eu en aquel momento non era coñecedora de que existía, pero que efectivamente estaba, pois, hombre, son 152 días que pasaron á hora de tomar decisións. Sobre todo porque tamén me conste que xa no mes de xuño xa sabían xa había un informes económicos que de algún xeito primaban a que se tomaran decisións de carácter económico de forma urxente, porque xa se vía como estaban agotadas as bolsas de vinculación, xa sabían cal era a liquidación do presuposto do ano 2018 e xa se sabía que había que tomar medidas a este respecto. Entón, bueno, pois hai que responsabilizar cada unha na parte que lle toque, evidentemente ao Partido Socialista por lentitude e ao Partido Popular pois polo resultado desa liquidación do ano 2018. A indisponibilidade de créditos, que é o acordo que aquí se adopta, aínda, bueno, pois lamentamos que se teña que adoptar esta medida, como é anular a partida de rexeneración medioambiental do estuario do río Coroño, que é anular unha partida de rexeneración medioambiental do paseo fluvial por esa zona en un importe de 204.000 euros, que é o que, de algún xeito, se están comprometendo o goberno municipal do Partido Socialista a non acometer e a retirar, de algún xeito, do presuposto do ano 2019. O dito tamén, podría haber outro tipo de alternativas. Reitero que con nós non se nos falou para buscar outra solución. Esta solución tampouco nos gusta, porque entendemos que é unha prioridade tamén poñer en valor o Pazo de Foiáns e todo o seu entorno, porque xa leva moitos anos que deberá de actuarse no mesmo, e entón, por suposto, non vai contar con o noso apoio a este punto de orde do día. Moitas grazas, señora Dores. De Raquel. Gracias, señor presidente. Bueno, pois hai alguén que non é responsable desta situación, é o BNG. Isto é a consecuencia dunha xestión do Partido Popular que nós nunca avalamos e que nunca apoiamos, hai que dicilo. Estamos, xa digo, nesta situación. Agora o novo goberno ten que buscar unha solución e aplica o seu método. Como é un método, ademais, unilateral, os acordos de non disponibilidade e que partidas se sacan do orzamento do 2019 para paliar esta situación, pois, como digo, é o seu método. Entendo que será o método compartido agora tamén apoiado polo Partido Popular, e dentro do BNG ímonos a abster, porque, como xa digo, non somos responsables da situación. Ninguén nos propuxo posibilidades para solucionalo. Moitas grazas, señora Raquel. Señor Ruiz. Bueno, o que temos que aprobar en este punto é a contestación ao requerimento por parte da Xunta de Galicia como órgano tutor en materia financeira das entidades locales. E que nos require a Xunta? A Xunta dinos que no ano 2018 este Concello incumpriu a norma en materia de regra de gasto en máis de 600.000 euros, concretamente 607.000.
Que di a normativa para con este incumprimento? Pois que se debería de ter aprobado un plan económico financiero para corregir este incumprimento, tal e como fixo saber a Xunta nun escrito recibido no mes de abril este ano 19, como xa se dixo aquí. Esta aprobación deste PEF pois non se fixo, non se levou a cabo. Agora a Xunta obríganos, e así non o fai saber en este requerimento, a aprobar acordos de non disponibilidade por esa cantidad, por os 607.000, cantidad na que se ten incumplida a norma. Resumindo, as contas non se fixeron ben no 2018, xa advertimos naquele momento, incumpriuse a regra de gasto, en abril deste ano comunicouse unha obriga de aprobar un plan económico financiero cal non se aprobou, e agora en outubro a Xunta indícanos que temos que prohibir, que temos a prohibición de gastar, ou que é o mesmo, que non podemos dispoñer para o gasto da cantidade do incumprimento do 2018. Isto, como ben saben, cas contas cas que hoxe conta o Concello de Boiro, pois pódese imaginar o que significa. Trátase de unha concatenación de medidas correctoras derivadas dos sucesivos incumprimentos e que non rematan aquí, moi lamentablemente, todo indica que asistiremos a novas correccións nos próximos meses. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor Velo, segundo turno. Señora Dores. Señora Raquel Ruiz. Señor Dieste. Ala, aquí falábase de xestión. Mire, o Partido Popular sempre pensou na xente. E fixemos unha xestión intelixente dos recursos. Frente, para min, e sempre o dixen, e non é nada novo, porque todo un problema no meu partido, co Conselleiro de Facenda, con Paco Conde e con moitos. Incluso se me tildaba que eu quería facer electoralismo en contra das regras do gasto e da lei de estabilidade. Para min é unha bazofia injusta e mal calculada. É para someter os concellos en beneficio das comunidades autónomas dos seus dispendios e dos gobernos centrales. Digo centrales, que non cumpriron. Porque, mire, o Concello de Boiro incumple a regla do gasto. O goberno está incumplindo. O goberno de Mariano de Rajoy incumpleu. Vale, pero con déficit. O Concello de Boiro está incumplindo con remanentes positivos de tesorería que do ano pasado 3 millóns, este ano pasado de 1 millón e pico. Con superávits todos os anos. 8 anos de remanentes, 8 anos de superávits. Con reducción continua da deuda, sin subir impostos. Esa é unha fórmula mal calculada por uns burócratas europeos e por uns burócratas que lle siguen as nacións aos europeos, que non sei por quen están mandados. Pero non coinciden os datos. Hai liquidez. Hai superávits millonarios. Houve superávits de máis de 2 millóns de euros. Houve remanentes de 3.300.000 euros. E a maior parte deles de 3 millóns. Que quer dicir eso? Que non concordan as contas e as reglas que nos fan. Os cataláns se lles permite. Madrid se lle permite a outras comunidades autónomas. Eu que non estou disposto a que eu fago os meus deberes, xa que no a peor crisis que tuvo o país o Concello adiante, eu e os meus compañeiros, e por encima que alguén, non é culpa dos funcionarios, os funcionarios cumplen o que lle mandan. Cumplen o que lle mandan. Porque se usted lee esa lei de administración local que foi suspendida, que non sei se está en vigor, que foi a FEM, a FEGAN, todos quedamos en eso, en eliminar todas estas trabas. Nadie fixo nada. O Concello, non se preocupe, señor alcalde, porque se nos pasou unha vez a nos antes, na anterior legislatura. Isto, usted pode tomar un chupachú e pode sentarse tranquilo que o Concello de Boiro ten capacidade suficiente. Que foi un ano electoral? Sí. Pero vai sacar os números, ten aí un porcentaje pequenísimo do presuposto. E se resolve facilmente, porque nós o fixemos. É máis, van a vir por aquí, van a mirar certos datos, é mellor, ni ten que facer eso. Porque non xa pasou, me parece, porque eso estaba escrito. Si dá lugar. O sea, si o funcionario colle e incumplimos
E o ten que facer o funcionario este que nombrou o señor David Carballa, que está ali gracias ás gestións dos concellos do PP que incumpriron a regra do gasto tamén dos socialistas e do Bloque que incumpriron a regra do gasto. E vou dicir unha cousa, na FEGAN estábamos todos de acordo en eso, porque aí éramos unidos. Que pasa? En Madrid non nos fixeron caso. Era un presidente socialista, agora non está, pero que había que quitarlle o sombreiro, o alcalde do Barco. Había que quitarlle o sombreiro, e sempre defendemos os concellos. E sempre vimos que foi injusto. Ora, vir facer demagoxias con isto, non. Non. Porque eu nunca participei nesa regra de gasto. En eu son conocido por todo o mundo. Eu son anti-regra de gasto, anti-regra de estabilidade. Me conocen as interventores, que é a miña forma de opinar, e todo, porque eu viño aquí a luchar por o meu pueblo, e non hemos feito ningún desastre económico. É verdad que hai unhas incorreccións administrativas sobre unha fórmula para mí mal feita e mal calculada. Sí, o funcionario ten que dicir, porque se non o fai, incumple o seu traballo, que, según a lei, el artículo tal e cual, incumprimos a regra de gasto. Pero eso, poden dicir os interventores, eso nunca pasou hasta ahora. Antes, en peores situacións, por exemplo, o goberno do señor Deira, Dores non o viveu prácticamente. Chegaron unhas medidas no 2009 de estabilidade que surge por aí no 2009 e no 2010. Pero anterior a esos anos había máis libertad para gastar e para aplicar os orzamentos. Bueno, ahora nos tiramos os trastos á cabeza, pero os datos que xa vemos aquí non son tan malos, non? Eu non teño, señor Velo, eu teño que ter moita paciencia con usted. Pero con aquelas dietiñas tamén se incumpría a lei de regla do gasto. Sabe do que lle falo, non? Eu non tuve nunca. Vale. Eu non tuve nunca desto. Aquelas dietiñas que viñan nun recibí. Cumplí. Pero, bueno, vamos a calar. Sí, vamos a calar. Porque usted de min non debía ter ninguna queixa, porque, vamos a decirlo, fíxenlle ben. Incluso saben compañeros socialistas, non vos, pero máis veteranos, que foron discípulos seus, despois os sucederon a usted. Sabe que fomos vos con usted. Pero isto é unha persona moi peculiar, por non dicir outra cousa. Por eso son distintos, como Freddy Pero a usted se le solucionaron legalmente problemas, que non lle solucionaron outros, por revanchismo político. Eu contra vostede nunca fun revanchista. Tiña motivos para serlo, pero eu non son así. Vale. Por tanto, mira, nós, o noso goberno, temos o que defender. Nós, hai que diga o que diga o señor funcionario da Xunta de Galicia. Me dá absolutamente igual. Eu, papa. Eu teño os meus criterios económicos, eu vivo dos números, sei facer as contas, e lle digo que non teñen razón. Os que están en Madrid é o que queren someter os concellos. E o que ten que facer Madrid e as autonomías é ceder poder aos concellos. E os concellos, o acabo, señor presidente, necesitan máis competencias e máis cartos. Sabes por qué? Non fan. Porque perden poder. Porque perden poder e queren cobrar cada partido que non se libra a nadie quer ter o seu chiringuito. Esa é a razón. E trátanos aos concellos, porque aquí non hai huelgas de alcaldes como en Francia. Eu vivín huelgas de alcaldes en Francia, de distintos partidos en contra do goberno. Un goberno socialista non ten nada que ver. Tocou ya aquel como tocar a outro. E o que non podemos é facer mala política e deixar o concello abandonado. Eu uso o que intentei facer. Nada máis. Moitas gracias, señor Dieste. Pasamos á votación. Votos a favor? Sí, a favor. Vaya, mandamos yo a xunta. Votos en contra? Que se acompañe, cheo, falo un pouco tamén. E abstencións? Moitas gracias. Pasamos ao punto número 9, moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para o recoñecemento do labor que realizan as forzas e corpos de seguridade do Estado en Cataluña. Damos a moción.
Na moción propónse manifestar a máis firme condena aos actos violentos protagonizados nos últimos días por elementos radicais en Cataluña, a súa solidariedade e alento aos millóns de cidadáns que están a sufrir esta terrible situación e a mostra de apoio incondicional ás forzas e corpos de seguridade do Estado, así como á Policía Autonómica catalana, en especial a todos aqueles dos seus membros que resultaron feridos no desempeño das súas funcións polo seu impecable labor e a profesionalidade demostrada para a defensa e protección dos dereitos e liberdades de todos. Moitas gracias. Pasamos ao primer turno de intervención. Señor Velo. Para que vexa, señor Diaste, que non teño ningún asco en votarlle a favor da moción, votarei que sí. Sempre estamos ao lado da seguridade pública, dos funcionarios que teñen a obrigación de aportar esa seguridade, como traballador que está colgado un andamio, pode caer tamén, levarse un golpe, como están levando algúns policías, alá. Pero, bueno, vai no sueldo, eso vai no sueldo, non? É claro que apoiamos esta... Pero hai que seguir apoiando tamén outras máis cousas, outros máis sectores oprimidos que hai na sociedade. Cando traigan unha moción así, tamén lle vou a aprobar. E nada máis, porque este tipo de cousas, isto de Barcelona dun lado do outro, estáse politizando bastante e ben podían ir tanto os independentistas como os outros que o alimentan, ben podían ir parando, non? Espero que este novo goberno de corte progresista teña a valentía de dialogar dentro da Constitución, eso sí, porque non lle creo. Temos aquí unhas reglas a nivel de Estado, que é a Constitución, que en Cataluña votaron máis que un sitio de España, en 1978, e que se non respetamos as reglas estamos perdidos. O que pode facerse é cambiálas, eso sí. Cambiar, é o democrático, pero non creo que sea democrático que eu non lle pago os impuestos ao Concello de Boiro. Porque tamén podía recurrir a conciencia. A miña conciencia non me dá para pagar os impuestos ao Concello de Boiro ou ao Estado porque os malgastan e vai en corrupción e cousas desas. Isto hai que pedir outras cousas. Bueno, pois sí, voto a favor. Moitas gracias, señor Velo. Señora Dores. Eu, a verdade, que me alucina bastante que en 6 meses de legislatura o Partido Popular, a primeira moción que presenta no pleno municipal desta corporación, desta legislatura, dende que é a oposición, que sexa falar de Cataluña. Hai moitísimas cuestións importantes, aquí o noso grupo presenta varias mocións en todos os plenos, hai moitísimas cuestións que fiscalizar o goberno municipal, hai moitísimas propostas, mesmo incluso cuestións que vostedes iniciaran a tramitación porque foron goberno fai 2 días e que veñan aquí a expoñelas. Eu, a verdad, que non entendo moi ben que fai esta moción aquí, máis que a veces buscar algún tipo de rédito político en algo que por desgraza, é algo que está acontecendo en Cataluña e que, desde logo, pouca solución lle vamos dar aquí á Corporación Municipal de Boiro. Lamento que se trae este tipo de moción porque o único que fai é crispar máis. Si xa en Cataluña hai unha situación complexa que é un problema político, non é un problema de convivencia, como din moitos, un problema político que hai que resolver con medidas de carácter político que se teña que trasladar tamén a Galicia, a un concello que está no Barbanza, que se chama Boiro e que ten moitísimos problemas que dar resposta que non o que pasa en Cataluña. A mí non me parece razonable que este isto, máis que aquí falando deste asunto, máis que sea para buscar algún tipo de rédito político por parte en concreto, como é o propoñente do Grupo do Partido Popular. Moitas gracias. Señor Carlos, a palabra. Ben, dice na moción nun dos apartados: o Concello de Boiro reafirma o seu rechazo ante calquer manifestación de violencia e o seu compromiso na defensa da Constitución.
Ben, decir que violencia tamén é non chamarlle violación unha violación. Violencia é non asistir á xente das pateras que se afogan aí neses mares. Violencia é desafiuzar a xente porque sí, porque os bancos din que a súa vivenda de repente ten maior valor. Violencia é tamén ter que esperar anos por unha operación. Evidentemente, puño estes exemplos que non teñen nada que ver coa moción que tratamos para facer ver que tamén existe unha violencia institucional que todos aceptamos e que todos damos por válido. Hai que estar en contra das violencias, de todo tipo de violencias, pero tamén das que acabo de nomear eu. Non vale decir, non, é que queimas uns contenedores e ao mellor acaba habendo algún morto, eso é violencia, hai que estar en contra disso, tamén de toda a demais, do resto. Defensa da Constitución. Bueno, en eso sí que non estamos de acordo. Entendemos que ten que haber unha Constitución, unha norma básica polo que nos rexamos todos, pero, bueno, unha Constitución que se fixo fai 41 anos, que non se quixo modificar, e motivos había, durante todo este tempo, salvo nunha ocasión, fai uns anos, para favorecer os bancos, unha vez máis, e despois que se siga negando esa modificación, pois porque parece ser que é unha cousa divina feita así por uns pseudodioses, algo que en realidad foi feita por 7 homes. Recalco de homes, porque na Constitución que habería que modificar sería moi interesante, máis que moi interesante, obrigado que participasen tamén as mulleres, que se actualizase, que fose unha Constitución que se adaptase aos tempos, no que estuvese tamén reflexado a plurinacionalidade do Estado, algo que parece ser que produce sarpullido nos políticos, vímoslo no debate deses días. Que costa decir que o Estado español ten outras nacionalidades? Non costa decir nada, non pasaría nada. Esa Constitución que tanto se quere defender, despois vemos que tanto PP como PSOE defenden unha parte desa Constitución. O mal menor sería que defendesen todo, pero é que defenden unha parte. Defenden sempre a bandeira, a monarquía, a unidade de España. Fora deso, todo o que tamén ten que figurar na Constitución, como é a vivenda, o traballo, a sanidade, a educación, a confesionalidade do Estado, a separación de poderes, eso xa como que non está na Constitución. Pois eso, si tan constitucionalistas se nos quere facer ser, eso tamén habría que defendelo. Que pasa? Tanto PP como PSOE, xa sabemos, son aparatos de poder, sodes aparatos de poder, tedes as vosas redes, polo Estado adiante, os vosos intereses. Utilizades a Constitución para o que vos interesa. Esa é a demostración palpable do que leva pasando durante estes 41 anos. Dice tamén na moción, pídese o recoñecemento de todos os españois a exemplar e a negada labor que levan a cabo estes servidores públicos. E despois, noutro apartado, tamén se pide o apoio incondicional. Apoio incondicional. Eu apoio incondicional non o teño nin conmigo mesmo. Eso é algo, por definición, é un oxímoro, prácticamente. Que é apoio incondicional a unhas forzas de seguridade que valan detencións, que se admitan detencións ilegais, que se admitan torturas, que se admita violencia de falsa bandeira, que se admitan infiltrados policiais. Que é realmente apoio incondicional? Hai que respetar estes corpos. Haberá que entender que teñen eles os seus mecanismos de funcionamento, que teñen as súas formas de proceder. Un apoio incondicional por parte da sociedade civil a un grupo armado, sexa oficial ou non, pero sexa oficial é algo que, en fin, dá un pouco de resquemor. E despois rematar dicindo que a conclusión, rematando o análise desta moción, é que realmente o fondo da cuestión é que vostedes, tanto o PP como o PSOE, máis o PP, porque foi na legislatura de Rajoy, botaron a policía por diante para solucionar un problema que era político. Mandaron esas forzas policiales alá, así pasou o que pasou, e están tapando a súa incapacidade, a súa incompetencia como políticos para solucionar un problema que se vai a ter que solucionar de maneira política. E están maltratando estas forzas de seguridade. Por que non lles, o ano pasado, foi 2 anos, o ano pasado, cando estaban aquí a xente reclamando a equiparación salarial, ningún dos 2 gobernos ainda lles conseguiu eso. Reúnanse cos sindicatos policiais e verán o de problemas que teñen. Eso non é mediático. E xa fora incluso das policías. Que fixeron cando gobernaban
acordarémonos todos, o accidente do Ya 42, aqueles soldados que morreron, que os mandaban a viaxar en eses avións que a duras penas se levaban, ou aqueles carros blindados onde morreron xente, soldados, non me acordo en que guerra fora, Afganistán, Irak, por que non levaban as planchas de blindaxe? Pois porque non había partida para blindaxe. É mentira que a vostedes lles interesen os funcionarios públicos que se ocupan da seguridade. Si verdadeiramente se preocupasen por eso, reuniríanse con eses sindicatos e arranxarían de outra maneira. Solución, sáquenos de Cataluña, sáquenos onde os mandaron a facer o traballo que teñen que facer vostedes e arreglen ese problema políticamente. Evidentemente, imos a votar en contra desta moción. Moitas gracias, señor Carlos. Señor Ruiz, segundo turno, señor Velo. Señora Dores, Carlos, segundo turno. Vale. Sí. Bueno. O tema é sencillísimo. Nós, como grupo político, temos un pensamento, temos unha ideoloxía, temos uns estatutos que nos definen como que defendemos a unidade de España, como vemos como un territorio con distintas sensibilidades e con distintas rexións e con distintas nacionalidades, así o día a Constitución, non nacións, que é outra cousa. Nós o único que facemos, non facemos política porque a moción xa a presentei para non que non entrara en campaña, xa a presentamos. Eso sí que sería facer política. Pero eu creo que un partido político escolle, en este sentido, para avalar a nivel nacional a opinión dos resto dos partidos políticos nun momento para nós clave, decisivo, por unidade territorial, nun contexto económico que vai a vir moi mal, e defender 40 anos de democracia, de tranquilidade, de progreso económico, onde distintos partidos, que formamos parte nós aquí, fixemos un país de concordia, hasta que fai poucos anos isto se está convertindo nun problema que pode crecer. Un problema que, cando se empeza mal, normalmente se acaba peor. E, evidentemente, nós o que queremos é que de a Constitución, que todos os ciudadanos son iguales ante a lei. En Cataluña non todos os ciudadanos foron iguales ante a lei. Non foron tratados igualmente. A policía incondicional, cando de maneira incondicional a policía, a Guardia Civil e calquer actúa sempre en función da xusticia e dos seus mandos e avalados por a xusticia. Non actúan de calquera maneira, dunha Constitución, dunhas leyes orgánicas, unhas leyes ou decretos leyes que o regulan. En ese sentido se fixo incluso o presidente e o fixo o anterior presidente, un esforzo tremendo e grande por falar. E se aplicou o que se aplicou, pero sempre partindo do Poder Judicial. Sempre. Nós o que queremos é unha España unida, vai no noso ADN. Por qué? Porque sempre nos foi ben. Nos foi ben. O éxito de España actual que estamos vivindo foi eso, a concordia, olvidar, largar para as bibliotecas o pasado, mirar para o futuro, non abrindo rencillas, e non que uns ciudadanos queren impoñer a outros con violencia. Porque eso de actuar indiscrecionalmente foron eles os que agrediron. Foron outros os que agrediron. Aí están. O sea, eu non sei como vos entendedes a liberdade. A liberdade entendedela con comisarios. Defendedes unha democracia controlada, donde só se impón unha forma de pensar sobre os demais a calquera costa, cerrando negocios, entorpecendo a economía de Cataluña, a economía de España, dando unha imagen peyorativa que nos afecta a todos, porque ao final todos vivimos do que vivimos, porque salimos de aquí necesitamos cartos para vivir. Eu non poño por diante da miña ideología o comercio e a economía do meu país, porque xa sabemos o que pasou en Venezuela.
por poñer por diante a ideología. Xa sabemos o que está pasando en Cuba, a desfeita de Rusia, xa o sabemos. Se se levantara Marx, estaría decepcionadísimo do que se fixo en estes momentos. Non só o que entendemos é eso, é de forma pacífica, que non gusta. Bueno, o sinto moito, pero eu sigo defendendo que as súas deficiencias, que estemos todos, que non hai nada perfecto no mundo, o modelo que temos hasta ahora. Eu creo que debemos defender tanto o Partido Socialista como o Partido Popular e todos aqueles que queiran vivir nunha España en común, tranquila, de progreso, porque a líos, a tortas non vamos a ningún lado. É o único que se ten que facer conciencia, que non pensamos igual, non pasa nada, non pasa nada. É a primeira moción. Nós a este goberno damoslle máis de 100 días de tranquilidade. Verdad? Están recién chegados, que se vayan asentando, despois xa faremos o que temos que facer. Vale? Pero eu entendo que vos tendes moita prisa por chegar e apretar o que teñades que apretar ao alcalde para sacar, bueno, os vosos dereitos políticos, vamos a chamar, entendo perfectamente, non? Pero, bueno, non todos somos iguales, non? Non todos somos iguales. Con isto non pasa nada, Carlos, porque temos diferentes criterios, xa o sabíamos, distintas formas de pensar, pero, bueno, é a nosa postura, non? A nosa ideoloxía. Moitas grazas, señor Dieste. Vamos a pasar á votación. Votos a favor. Votos en contra. E abstención. Eu fago explicación de voto. Voto a favor da seguridade do Estado, das fuerzas de seguridade do Estado, non ao fondo político. Aclarado, señor Velo. Bueno, Pero vamos que a pasar conste en ata, que conste en ata porque non... Vale, gracias. Consta en ata. Bueno, vamos a pasar ao 10, que sería o 11. Vale. Moción presentada polo Grupo Municipal de Boiro Novo Mixto para a instalación de contedores de aceite usado e de outros residuos especiais. Lemos a moción. A parte dispositiva da moción é que se vote un acordo para que o Concello de Boiro instale contedores de recollida de aceites usados en todas as parroquias do Concello, así como en varios puntos do casco urbano e principais núcleos de poboación. Segundo, que do mesmo xeito se instalen contedores ou puntos para a recollida de residuos para aparatos eléctricos e electrónicos, RAE. Terceiro, que se realice unha campaña informativa a través dos medios municipais sobre a importancia da reciclaxe do aceite usado dos residuos electrónicos para contribuir así a aumentar a concienciación social no respecto ao medio ambiente. Moitas gracias. Empezamos polo primeiro turno. Señor Velo. Señor, primer turno. Eu vou votar a favor, non vou a discutir o tema. Vale. Señoradores. Bueno, pois aquí vai o primeiro dereito político de Boiro Novo. Xa, señor Dieste, que con usted non o conseguín na anterior legislatura, a ver se ora con goberno en minoría do Partido Socialista consiga que se poña os colectores para a recollida de aceite e aparellos e recollida selectiva de aparellos RAE, de aparellos electrónicos. Pois, efectivamente, para iso está a política municipal e para iso estamos os grupos da oposición, para tirarlle das orellas ao goberno cando se porta mal, pero tamén facer propostas en positivo. Na anterior legislatura non conseguín, a pesar de que prácticamente todos os concellos da comarca pois instalaran este tipo de colectores de recollida de aceites usados. Agora agardo que o Partido Socialista que sexa máis sensible medioambientalmente e que poda poñer en marcha esta iniciativa. Na exposición de motivos da propia moción xa indicaba claramente cal era a motivación para poder levar a cabo este tipo de iniciativa medioambiental. Ademais, se ainda no punto anterior, cando se falaba de Sogama, estábamos falando de que os concellos tiñan que ser e aplicar políticas de sensibilización medioambiental, de ser selectivos a hora da recollida dos nosos residuos, pois evidentemente a administración local o que ten que poñer as infraestructuras necesarias para que aqueles veciños pois que sean sensibles medioambientalmente e aqueles que non o son ir encauzándoos para que así sexa, pois sea o máis fácil posible de acometer ese obxectivo medioambiental, especialmente nun momento, ademais, que a xente moza está sendo moi sensible a este respecto.
e creo que é algo importante que vai ser saudable para a sociedade do futuro. E especialmente neste caso do aceite usado, porque nós somos un concello que vivimos do mar, e todo o mundo sabe que a donde acaban todos os aceites das cociñas, aqueles que o tiran polo vertedeiro, sabemos que tarde ou temprano vai a chegar ao mar dun xeito ou doutro, e, por suposto, que este tipo de medidas favorecerían tamén un mellor medio ambiente do noso litoral e, consecuentemente, como hai grupos que sempre buscan a perspectiva económica, tamén afectaría tamén positivamente a economía boirense, que é a economía fundamentalmente vive do mar. Entón, nada, a ver se agora consigo que este dereito político que se cumpla ca votación a favor da corporación municipal deste asunto. Moitas grazas, señora Dores. Carlos? Nada que engadir. É urxe cumprir estas medidas. Moitas grazas. Señor Ruiz? Sí, tal como indica esta moción, dende o Goberno entendemos a reciclaxe como algo transversal, polo que temos que traballar todos arreo, non só esta legislatura, sino sempre. En canto á recollida de aceites domésticos usados, nos próximos días retomaremos o traballo previo xa que tiñamos feito en marzo de 19, donde dende a nosa agrupación local xa estábamos a valorar a instalación deste tipo de contenedores. Poñemos a traballar para leválo a cabo o máis sexiña posible. Ademais, en canto á recollida de residuos eléctricos e electrónicos, por un lado, contamos xa con punto limpo no acceso ao polígono industrial, onde se fai a recollida selectivo deste tipo de materiales. Ademais, estes días estamos a levar a cabo a solicitude dunha subvención para facernos con 2 remolques que son uns puntos limpos itinerantes, para, se acadamos esa subvención, poder mover esos puntos limpos polas distintas parroquias do concello, para mellorar este tipo de reciclaxe. Nada máis. Moitas grazas, señor Ruiz. Señor Velo, segundo turno. Bueno, eu dixen que vou votar a favor, pero tamén quero decir a raíz disto que isto forma parte do cuidado do medio ambiente, que estou cansado de ver contenedores por aí, que hai contenedores de cartón, de plásticos, de botellas, de orgánicos, e vexo, me cae a alma aos pés, que vexo que nos orgánicos botan todo tipo de cousas, habendo ao lado o do cartón, o do plástico, e vemos ali. E dentro desto, digo yo ao alcalde aquí públicamente, que publica un bando, xa lle dixen particularmente, un bando que poña, vamos, que a policía vigile eso, porque sábese can é. E entonces, por que o digo? Porque sabedes que estamos pagando un dineral tremendo a Ecoembes, porque eso, se fora seleccionado desde aquí dos contenedores, aforraríamos varios centos de miles de euros ao ano. Entón, teñen que Ecoembes, como eso vai revolto, pois cóbranos ao Concello. Eso por un lado. Por outro lado, tamén hai empresas que están vertendo ao mar. E todas as empresas teñen que ter a súa propia depuradora para, cando virtan ao mar, que vai a agua en condiciones de non contaminación. E isto é moi importante para o sector da economía e da familia daqui deste Concello, que vive do mar. E se matamos o mar, como pasa no mar menor, despois levanse as mans á cabeza. Hai que prevenir e, ademais, facer unha ciudad con atractivo turístico, porque todos estes abandonos dan moi mal aspecto. Ese é a miña añadido a esta moción. Moitas grazas, señor Velo. Señora Dores? Bueno, algo que engadir non ten relación á recollida de lixo, pero non da moción, porque creo que expliquei o suficiente no primeiro turno. Era importante que reforzarades tamén o servicio de recollida do fin de semana. Hai momentos puntuais onde os contenedores normalmente debe de ser pola
pola noite do sábado ou domingo, pero efectivamente hai moitos contenedores que os domingos desbordan. Evidentemente se nota máis no verán, porque hai máis población, ou ben se reforza de algún xeito de colectores os puntos, ou ben se fai algún tipo de reforzo extraordinario no fin de semana. O digo porque é algo que se aprecia bastante ben e, sobre todo, no verán, e creo que, polo menos para o verán que ven, ten que estar totalmente solucionado, porque no fin de semana se incrementan os residuos, xente que ven no fin de semana solo, no verán, e se se recorta o servicio no fin de semana, evidentemente os colectores non dan abasto a recoller todos os residuos que existen. Moitas gracias, señora Dores. Carlos? Ruiz? Sí. Sí. Para solucionar estes temas, porque a mellor opción podemos apagar. A mellor opción que temos, en canto dos contenedores de aceite, eu teño, como ten moitos concellos e como teñen moita xente, os seus inconvenientes. Eu nunca apostei por el. Nos temos un problema grave de concienciación. Pero xo dixen antes, concienciación hai en todos os lados. Abres Facebook, hai concienciación. Abres WhatsApp, hai concienciación do cáncer, de temas medioambientales, de lixo, animalistas, hai revistas especializadas, hai televisións, hai noticias todos os días. Non sei que nos pasa. Entón, nos vámonos a abster, porque creo que o punto 2 está solucionado. O punto 1, nos vamos a posibilidade de facelo, eu non o vin claro, e, bueno, deixamos na mans do goberno, por eso nos abstemos, pois, se quer ter a ben facer eso, pois que o faga, pero, bueno, vai ter os seus inconvenientes tamén. Moi ben, moitas gracias. Pasamos a votación. Votos a favor? Quería dicir unha cousa, Espera, alégrome que teñas cartos para os dous contenedores, eses chismes que vas a comprar, que non están no presupuesto. Os remolques. Bueno. Vai a haber cartos, lo. Vai a haber cartos. Non estamos tan mal. Así me gusta. Bueno, vamos a votar. Vamos a votar a proceder a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moitas gracias. Vamos a pasar ao punto 11, que sería o 12. Moción presentada polo Grupo Municipal do BNG para a adaptación de medidas relativas aos espazos públicos de estacionamento. Lemos a moción. A moción propón que se vote un acordo para a apertura inmediata do aparcadoiro da Boqueira da Negral para continuar habilitando prazas de estacionamento en todos os lugares onde sexa factible, que as prazas de estacionamento que se poidan habilitar teñan en conta vehículos de dúas rodas e que se eliminen privilexios de estacionamento nos aparcadoiros públicos que permitan liberar prazas para o uso aberto da ciudadanía. Moitas gracias. Empezamos co primer turno. Señor Velo. Dores. Sí, señor Velo. Na realidade, teño que internacionar que, como Rivera, o que pasa é que se me pasa como a él, estamos perdidos. Bueno. Si eu presentei aquí varias mocións co goberno anterior, que en paz descanse, que... Porque non me fixo caso, ni siquiera trouxe as mocións aquí. Bueno, estas horas... Bueno, entonces, si, os aparcamentos en Boiro non temos máis que copiar das grandes áreas comerciales, que por moi grandes que sean, ou pequenas, o primeiro que fan é hai sitio onde facer o aparcamento, o primeiro que poñen no proxecto, aparcamento. Porque eso atrae. Entonces, isto é unha pura necesidade. É porque vou explicar máis, porque vou apoiala.
Se dice Boiro, apoia esa moción. Moitas gracias, señor Velo. Señora Dores, Raquel, moitas gracias. Gracias, señor presidente. Ben, o BNG presenta esta moción porque non é nada novo que o problema de... hai problemas de aparcamento en Boiro. E no BNG, cando presentamos mocións, non as presentamos para tocarlle nada a ninguén, presentámolas para propoñer en positivo, para buscarlle solucións aos problemas que temos no noso municipio e para mellorar a calidade de vida de toda a veciñanza. Entón, o mellor hai xente que aquí non entende que desde a oposición tamén se pode traballar. Os motivos polos que presentamos a moción, neste caso, son as dificultades, os problemas de aparcamento que ten Boiro, que non son nada novo, e na moción recóllense unha serie de medidas, como sería a apertura do aparcadoiro de Anegral, é algo que le vamos solicitando reiteradamente. Levan xa varios meses o novo goberno, tamén apostaban, ou polo menos cando estaban na oposición, apostaban pola apertura inmediata do aparcadoiro de Anegral, incluso lle demandaron ao PP cando estaba no goberno, pero agora pasan os días, pasa o tempo e o aparcadoiro sigue pechado a calecanto, cando os arranxos que se podían facer son os mesmos que se están facendo agora no aparcadoiro que están aquí na praza, neste edificio. Porque xa o dixemos moitas veces, se ali había problemas de goteiras, aquí tamén. Salimos en prensa esta semana dicindo que vamos a arranxar as goteiras dun aparcadoiro, non sei por que non se arranxan as do outro. Entón, pedimos a apertura do aparcadoiro de Anegral, unha infraestructura pública que está aí inutilizada, continuar habilitando outras prazas de estacionamento en diferentes puntos do municipio, que as que se poidan habilitar contemplen estacionamento para vehículos de dúas rodas e tamén eliminar certos privilexios. Quero dicir que hai persoas que teñen o privilexio de poder aparcar no aparcadoiro que é público, que está a disposición da veciñanza de maneira libre e que incluso fan en horas ou en días nas que non se debería. Entón, por eso solicitamos esta eliminación dos privilexios para que queden as prazas a disposición de toda a veciñanza. Moitas gracias, señor Ruiz. Moitas gracias. Sí, nós imos a votar a favor desta presentación desta moción. Non entendemos moi ben o seu argumentario. Fala de que na última legislatura na que estuvo o goberno do BNG se construiu un aparcadoiro público de Anegral. Pois sí, efectivamente, di a verdad. Tamén estaba o do PSOE. E os fondos que se utilizaron, efectivamente, foron os do plan do presidente Zapatero, que eran tamén do PSOE. Xa temos comentado en varias ocasións por que non abrimos o aparcamento da Boqueira de Anegral en este momento. Está cheo de material de obra municipal. Temos que sacar ese material para outro lugar. E en este momento non dispoñemos dese lugar. En canto teñamos lugar para mover ese material para outro sitio, aperturaremos o aparcamento da Boqueira de Anegral. En canto a habilitar novas plazas de aparcamento, en estes primeiros días creamos xa cerca de 80. Como ben saben vostedes, que eliminamos os camións da calle ancha e habilitamos ali novas zonas de aparcamento, e ni moito menos nos conformamos con eso. Seguimos traballando para habilitar novas zonas e nos próximos meses teremos novidades en ese sentido. Habilitaremos máis zonas de aparcamento e a poder ser no casco urbano. E en canto de habilitar plazas de estacionamento para vehículos de dúas rodas, non é o que di a moción, está previsto xa facelo. Se non se fixo todo agora é porque o tempo non permite o pintado viario, e en canto nos permita o tempo empezar a pintar a rúa un pouco, pois habilitaremos espacios de aparcamento para vehículos de dúas rodas. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor Velo, segundo turno. Señora Dores. Gracias. Sí, efectivamente, nós tamén imos votar a favor desta moción. Esta xa é a enésima vez que se fala nesta corporación municipal da apertura, do problema de aparcamento en xeral que existe en Boiro e en particular da apertura do parking da Boqueira de Anegral. Non só iso, sino nós tamén no momento da investidura
do pacto de investidura co goberno do Partido Socialista, tamén insistimos en que esa era unha prioridade para o Concello de Boiro, o establecemento de aparcamento en xeral e en particular dese aparcamento da Boqueira de Anegral. Estamos á espera de que se acometa o máis axiña posible. Eu penso que se podría haber feito antes. Sabemos do proxecto do que están falando, porque evidentemente veu a este pleno, pero que estaremos pendientes de que acometan e que cumplan co compromiso que asumiron co noso grupo. Por suposto, vimos a votar a favor, porque xa é de xeito reiterada esta demanda e que é moi necesaria para o Concello. Moitas grazas, señor Raquel. Simplemente matizarlle unha cousa ao señor Ruiz. Os cartos do plan non son de Zapatero, son de todos os contribuintes. Moitas grazas. Señor Ruiz. Señor Diaste, segundo turno. Evidentemente, vamos a votar a favor porque os povos crecen, os povos necesitan cada vez máis aparcamento, vemos a evolución do desenvolvemento dos espacios que necesita Boiro, e evidentemente, no ano 99, cando empecé a traballar en Jalsa, non chegaban os coches aos edificios futuros, casi. Ora, xa se enchían os de arriba, vamos evolucionando, e faise falta. Hoxe Boiro é un pueblo pujante, non o digo eu. O din as grandes áreas comerciales que todas queren invertir en Boiro. Algún xa empezou a súa algunha ampliación, outros buscaron, non encontraron, e falta aparcamento. Nos a Boqueira de Anegral, decidimos non abrir. Recordade, sede inteligentes, que ese proxecto era para aparcamento para outras cousas. A tema de obras tamén. Estaba, non sei se hai 90 plazas de aparcamento, e o resto do espacio darán para servicios municipales. Agora tedes que facer un estudio de posibilidades ou de oportunidade de si para o tema de material de obra esas dependencias valen ou hai que facer un novo edificio tamén. É un lugar céntrico, propicio. Nos escollimos unha alternativa que foi moi criticada por moitos, pero nós, como foi a de Escarabote, claro, quen sabe contar polos dedos, que non foi ningún de aquí. Foi de Escarabote, sempre hai intelectuales que nacen intelectuales, salía 8 céntimos unha rotación mínima, que iso é gratuito, non? Igual que este, que ten un pouco máis de custo. Nós non fomos os ideólogos deste tipo de aparcamento. En Ribeira se habilitaron uns cuantos. Están a terra, eu creo que cerca dos povos, a carón dunha carretera, en un núcleo comercial, eu creo que ten que ser máis bonito, ten que levar aglomerado. Nos foi esa forma de facer. Iríamos ampliar ao lado do que hai ese, que é unha finca que é de Paquito, que é un bo sitio tamén que se pode baixar, e que se pode facer. E ampliamos. Unha hora non é suficiente para facer cartos ao comercio, 2 horas sí, dá tempo a bastantes máis cousas, e buscamos, eso sí, das horas máis novedosas. Hai quen está por hora, nós por ahora, por esa hora non estamos por as 2 horas, non? En ese sentido, porque hai máis tempo de permanencia da xente, canto máis tempo de permanencia da xente, máis posibilidades de gasto hai. Eso é como cando vas ao supermercado. Canto máis tempo botas e te pos a mirar, máis gastas. Entón, nos vamos a votar a favor desta moción, que a Boqueira de Anegral faga o que queira. Ben, moitas gracias, señor Dieste. Pasamos a votación. Votos a favor. Está aprobado. Pasamos á moción número 12, que sería o número 13 neste caso, que é a moción presentada polo Grupo Municipal do BNG en relación coas celebracións e reivindicacións do 25 de novembro. A moción propón, primeiro, que o Concello de Boiro se adira á campaña en negro con motivo do Día contra a Violencia Machista do 20 e 25 de novembro. Segundo, que vendo o Concello de Boiro se levan a cabo políticas feministas de maneira transversal, coa realización de actividades de concienciación durante todo o ano e non únicamente ligadas ao 25 de novembro ou ao 8 de marzo, coa utilización dunha linguaxe inclusiva por parte dos cargos públicos e de todos os ámbitos e departamentos. Terceiro, que o Concello de Boiro elabore un mapa do medo en colaboración cos colectivos feministas da localidade e adopte as medidas necesarias tendentes a erradicar os lugares de medo
que se localicen en dito mapa. Cuarto, demandar da Xunta de Galicia o incremento dos recursos económicos destinados especificamente a loitar contra a violencia de xénero do proxecto de orzamentos de 2020 de forma que se sitúen como mínimo no 1% total e así dotar de suficientes recursos para que se rectifique a liña de incumprimento da Lei 11/2007 de 27 de xullo galega para a prevención e o tratamento integral de violencia de xénero. Demandar da Xunta de Galicia a mellora da atención e prevención da violencia machista e particularmente da violencia sexual adoptando as seguintes medidas. Garantir a gratuidade da atención xurídica ás vítimas de violencia sexual por ser vítimas de violencia machista e impulsar unha campaña específica para informar da existencia deste recurso. Promover un programa específico de formación en materia de violencia sexual para todos os ámbitos profesionais que traballan na prevención e atención da violencia machista, ámbitos sanitarios, policiais, administrativos e xurídicos, educativos, administración local, etc. Construir unha mesa de traballo na que se avalíe xunto cunha representación do ámbito xudicial, policial e forense a casuística das denuncias en Galicia por agresión sexual de cara a analizar posibles fallos na cadea de atención e intervir no seu baixo número. Desenvolver un protocolo específico de atención á violencia sexual con especial atención ao ámbito xudicial. Impulsar iniciativas no campo da prevención e sensibilización da mocidade a comezar pola extensión antes do remate de 2020 a todos os centros de educación secundaria do país de obradoiros específicos sobre o consentimento co obxectivo de contribuir a superar a preeminencia da pornografía como referente formativo na mocidade galega, así como desenvolver as actuacións necesarias para incorporar contidos coeducativos transversais de superación da dominación sexual en todas as fases educativas. Quinto, demandar do Goberno Central as seguintes medidas para avanzar no recoñecemento da violencia sexual como violencia machista. Demandar a introdución do marco legal do concepto de consentimento para mellorar a tipificación e tratamento de violación e das agresións sexuais, así como a consideración destes delitos como delitos de carácter público. Impulsar a aplicación da directriz do artigo 36 do Convenio de Istambul, que estipula que as autoridades deben adoptar todas as medidas necesarias para garantir que o sexo non consentido sexa tratado sempre como un delito. Modificar a definición estatal de violencia de xénero de acordo co Convenio de Istambul de forma que a violencia sexual sexa recoñecida como tal, como xa fixo a Lei Galega no ano 2007. Desenvolver as actuacións legais de organización necesarias para que os delitos de violencia sexual sexan instruídos nos xulgados exclusivos de violencia machista e transferir a Galicia os recursos orzamentarios necesarios para esta adaptación. Moitas gracias. Estamos co primeiro turno de intervención. Señor Velo. Bueno, eu voto a favor e a por eles. Moitas gracias. Señora Dores. Gracias. Eu xa sei que a parte resolutiva é bastante extensa, pero se lles parece ben ao BNG, no apartado 4.2, aquí xa se aprobara no seu día por unanimidade a instar a Xunta de Galicia a establecer un punto de encontro comarcal da comarca, un punto de encontro no ámbito da comarca aquí no Concello de Boiro, se lles parece ben incluir ese punto dentro da moción. Como xa está aprobado, por iso non... No, bueno, pero é para insistir, como ainda non o temos nin en Boiro, nin ningún outro concello da comarca, pois cando se de traslada deste acordo a Xunta de Galicia, bueno, pois que apareza tamén que seguimos insistindo nesa cuestión. E, por outra parte, evidentemente vamos a votar a favor da moción, por outra parte, gustaríame facer unha puntualización en canto a horario no que se está facendo os distintos actos de repulsa contra a violencia machista. En outros concellos, esos actos están sendo polas tardes para que favorezcan e faciliten a participación de todas as persoas. Os últimos que houve aquí se están facendo ás 12 da mañá, eu creo que a unha hora non é porque outro, o sea, hai concelleiros que non poden asistir, pero non é por unha cuestión de que concelleiros esteamos traballando e non podamos asistir e que nos gustaría tamén estar presentes neses actos, pero non é só pola presencia institucional, sino que creo que favorece se eses actos de repulsa se fan a unha hora no que poda asistir máis xente que normalmente suele ser nos horarios de tarde. Entón, bueno, pues como suxerencia para cando plantexedes os distintos actos tanto institucionais como de repulsa de calquer acto
de violencia machista que teñades en conta esa situación. Máis nada. Moitas gracias, Raquel. Gracias. Ben, esta é unha moción que é obrigado presentar. As mulleres sí que somos un colectivo que sufrimos violencia. E as propostas eu penso que son claras. Eu non teño ningún inconveniente en incluir o punto de atención, pero ese está habilitado en Ribeira, non sei se está funcionando xa ou non, pero xa tiñan local e xa estaba, se non está funcionando, supoño que empezará a funcionar en breve, porque sí que xa estaba aprobado e con local e todo. Por iso non o incluímos. Para conmemorar o día do 25 de novembro, da violencia machista, é unha moción que presenta o BNG por o mes de novembro todos os anos e espero que conte co respaldo de toda a corporación, porque as medidas que nelas se recollen urxen para visibilizar e para concienciar cada vez máis dun problema grave que hai na sociedade. Gracias. Moitas gracias. Don Ruiz. Sí, por a nosa parte, imos a votar a favor desta moción. Disculpar unha vez máis a non presencia da concejala de Servicios Sociales, porque é un imprevisto de última hora impidille estar hoxe aquí. E aproveito o que me pasou ela para comentar os actos que se van a levar a cabo para celebrar o día do 25 de novembro. A realización dun obradoiro de autodefensa para mulleres que se vai a celebrar a vindeira semana entre os días 22 e 24 de novembro no local multiuso do Mercado Municipal. Un programa impulsado pola Deputación da Coruña que leva o título de Machismo sen miopía, sensibilización contra a violencia de xénero. Este programa consiste nun conxunto de obradoiros participativos para que a identificación e a prevención de violencias machistas. Nos próximos días daránse a coñecer as datas nas que se vai a celebrar e para conmemorar este día do 25 hai previstas unha serie de actividades. Para ese día en concreto está previsto un acto institucional no Concello no que se vai facer lectura dun manifesto e no que tamén vai a colaborar os alumnos do IES Espiñeira que van a celebrar unha andaina que rematará na Praza do Concello onde realizarán unha performance logo da lectura do manifesto. Moitas gracias, señor Ruiz. Segundo turno, señor Velo. Señora Dores. Señora Raquel. Señor Díaz. Perdón, Bea. Buenas noches, gracias, señor presidente. Bueno, nosotros vamos a abstenernos en esta moción porque, primero, consideramos que es el equipo de gobierno el que tiene que decidir a qué campañas adhieren. Personalmente, no consideramos que la campaña en negro, por eso no lo hicimos durante estos últimos 8 años, sea la más representativa. No nos gusta esa campaña en concreto, entonces nos vamos a abstener porque consideramos que sois vosotros los que lo tenéis que decidir. Nosotros hicimos otras cosas a nivel de la igualdad, evidentemente no está todo hecho. Ojalá estuviera todo hecho. Hicimos el peón, que debe estar, si no va a salir, el último peón, porque nosotros ya lo dejamos, simplemente solo había que publicarlo. Hicimos, la Xunta también amplió los fondos, mantuvimos el CIN contra viento y marea, sobre todo el primer año que empezamos, porque se nos había denegado la subvención y tuvo que hacerse con fondos propios, pero luchamos para mantener ese CIN con fondos europeos, porque considerábamos que tenía que estar en la red de CINs de Galicia y no solo a nivel municipal. Hicimos las mociones o las campañas que no siempre gustaron, y lo sabemos, del 8 de marzo y del 25 de noviembre. Sabemos que alguna sensibilidad se hirió cuando pusimos lo de Zumba, que atrajo mucha gente, pero se hirió algunas sensibilidades y al año que viene ya no se repitió. Entonces consideramos que es importante seguir concienciando. Sí estamos de acuerdo en algunas cosas. No entiendo personalmente lo que es el mapa del miedo. No sé a qué te refieres, a qué os referís, con eso del mapa del miedo, porque no lo entendí. Por supuesto, sí. Pois hai determinadas zonas ou determinadas rúas no Concello que por determinadas causas ou incluso por algo tan simple como a falta de luz, pois as mulleres cando camiñamos por esas zonas pois sentimos medo a ser atacadas e iso son puntos que hai que localizar no noso Concello e se poden paliar con algo tan sencillo como poñer máis iluminación, pois benvido sexa. Moitas gracias. Gracias por la aclaración. Entonces, simplemente quería acabar diciendo que todas las medidas que se hagan
para la concienciación de la violencia contra las mujeres, sea sexual, sea machista, o sea un simple insulto, sea de quien sea, nosotros vamos a apoyar todo eso. Pero bueno, no apoyamos esta moción, nos abstenemos simplemente por eso, porque la campaña en negro no nos parece la más adecuada. Y por ser coherentes con todo lo que hicimos durante estos 8 años, que no fue no adherirnos a ella. Gracias. Moitas gracias. Procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moitas gracias. Pasamos ao número 13, que é o número 14. Moción presentada polo Grupo Municipal de Boiro Novo relativa á mellora de accesibilidade ao CIP de Escarabote. Lemos a moción. A moción propón a construción dun novo tramo de beirarrúa que conecta a existente coa entrada do recinto escolar. Segundo, a instalación dunha pasarela cuberta vende o portal de acceso exterior á zona de aulas para facilitar a entrada do alumnado e as súas familias sen mollarse. Terceiro, realizar melloras de seguridade viaria, como é o pintado dos pasos de peón, sinalización de zonas habilitadas para o aparcamento e o reforzo de puntos de luz na contorna do centro de ensino. Cuarto, acometer novas actuacións de accesibilidade universal no recinto escolar, tales como a sinalización dunha praza de reserva de aparcamento para persoas con diversidade funcional o máis próxima posible á rampa de accesibilidade existente neste centro e o establecemento de medidas de seguridade viaria que permitan o uso da mesma de xeito seguro. Muchas gracias. Empezamos co primeiro turno de intervención. Señor Velo. Por qué? Porque xa o van a explicar eles, para que vou explicar eu. Moitas gracias. Señora Dores. Pois a ver que o explico eu logo. Que sou a propoñente, como diría Velo. Bueno, pois efectivamente son varias actuacións que creemos que son importantes para acometer na contorna do CIP de Escarabote. Son propostas que trasladaron a AMPA do propio colexio ao Consello Escolar, ao que estou eu presente representando o Concello, que evidentemente a miña obriga é trasladar a este pleno da Corporación Municipal e que son medidas que non supoñen nin tan siquiera un custo económico importante e que creemos que mellorarían moitísimo o acceso ao colexio de Escarabote. Algo tan simple como conectar, como vedes nas imaxes, unha beirarrúa existente coa entrada do propio centro que permite, sobre todo nos momentos de choiva na entrada, pois no horario de entrada do colexio se acumulan os coches, os nenos correndo, os pais, as nais, e tamén todo o profesorado de acceso ao propio centro poder transitar por unha zona segura, por unha beirarrúa segura que permita transitar sin problemas de que poda ser atropelado ningún peatón. Por outra parte, tamén a seguinte proposta é conectar unha pasarela cuberta dende a entrada do propio recinto escolar ata o propio edificio onde xa hai un espacio onde se poden resguardar os nenos e as nenas antes de entrar ao propio colexio. Outro tipo de paquete de medidas é cuestións de índole de seguridade viaria básica, como pode ser o pintado dos pasos de peóns, o pintado e sinalización das prazas de aparcamento que nesa zona non está identificado, co cal que os vehículos que acceden ao colexio se aparcan de calquer xeito, ou mesmo incluso que se fixo nun momento determinado unha rampa de accesibilidade para as persoas que teñen discapacidade ou que teñen diversidade funcional e resulta que a parada ou a plaza reservada para persoas con discapacidade está no lado oposto a donde tería que estar a hora de acceder a esa rampa de accesibilidade. Pero para acceder a dentro do recinto, o que plantean os da AMPA, que en vez de que este a parte da plaza de persoas de discapacidade, en vez de estar ao lado da entrada do recinto, que este máis próxima coa entrada da pasarela da rampa exterior, con unha identificación de tránsito que permita
que este o máis cerca posible desde o punto onde aparca o vehículo a persoa que teña calquer tipo de diversidade ou dificultade de mobilidade e que xa acceda directamente por esa parte ao que é a accesibilidade da rampa que se fixo no seu día por parte do Concello neste caso. Entón, bueno, creo que xa non me esquezo das distintas propostas, son cousas bastante básicas, son cousas que melloran amplamente a seguridade dos nosos nenos e das nosas nenas e que, basicamente, son as propostas que traslada a AMPA do Colexio de Escarabote para o que pedimos o apoio da Corporación Municipal. Moitas gracias, señora Raquel. Señor Ruiz. Sí, eu avanzo que imos a votar a favor desta moción. Somos conhecedores destas demandas, non só destas, hai algunha máis en cuanto a este colexio, da cal temos xa coñecemento, e tamén hai outras demandas que fan outros centros educativos ao longo do noso Concello. É unha mágoa non poder chegar a todos coa rapidez que quixéramos para poder correxir todas estas demandas, pero, bueno, intentaremos pouco a pouco ir facendo as obras que corrixan todas estas dificultades e problemáticas que se plantexan. Moitas gracias. Señor Belo, segundo turno. Señora Dores. Bueno, supoño que xa sodes coñecedores das demandas que existen tamén, porque me dixeron que xa tiveran xuntanza, das demandas que existen para trasladarlle tamén á Consellería do propio centro. Tamén, ainda que non van incluído nesta moción, tamén están planteando buscar algún tipo de alternativa para acceso ao pabellón escolar pola parte de atrás, de intentar de algún xeito ampliar un pouco o acceso dese acceso ao pabellón que, bueno, mellor non é tan inmediato de acometer, pero que sí que tedes que plantear de cara ao futuro buscar algún tipo de alternativa que permita acceder ao pabellón sin ter que haber unha colección de coches nun sentido e doutro, que será chegar a algún tipo de acordo cos veciños dos terrenos colindantes ou calquer tipo de actuación. Non o traio nesta moción porque entendo que estas son as medidas urxentes que se poden acometer de xeito máis inmediato e porque tamén foi a prioridade que me marcaron por parte dos colectivos que representan ao colexio. Moitas gracias. Señora Raquel. Señor Ruiz. Señor Díaz. Nós vamos a apoiar esta moción, como non, unha moción positiva que quer facer cousas, pero eu son de Escarabote, cando chegamos aquí. Señor Luís, pode facer, todo isto. Digo eu. Digo eu que o pode facer fácil. Digo eu pode facer fácil porque nós, cando chegamos ao colexio de Escarabote, ibas a Baliño e metía envidia, non? Ainda que tiña certas deficiencias, como das ventanas, e cousas máis, pero íbamos a Cespón unha maravilla, íbamos a todos lados unha maravilla, e cando chegamos ali aquilo era deplorable. Bueno, quedou así. Pois nós, como apoiamos esta moción, tamén vamos a decir o que fixemos. Mira, desde as gradas que estaban rotas, agrietadas, unha nova pista infantil, a mellora do parque infantil. Todas as estradas foron melloradas. De Rosomil, Fontelomba, Madalena, foron melloradas. O primeiro Praza de Minusválidos se fixo ali un ascensor novo, se colocou en Escarabote. Se cambiaron os chans. Sabíades que se baldeaba o colexio e había goma de caucho, estaba húmeda e había agua debaixo? Se puxaron, pois, os primeiros pavimentos de madeira. Chovía por as grietas, tapagrietas, tellados, refixemos. Pulimos por primeira vez o suelo do colexio. Parecía outro, parecía absolutamente outro. A accesibilidade que fixamos por a parte lateral, non estaba feito, pero, bueno, hemos feito un montón de cousas. Hemos deixado non salir tanto a Consellería, creo que en materia de educación onde non había pistas polideportivas, pois fixamos pistas deportivas descobertas, como Cespón. Onde non había parques infantiles en todos os colexios. De seguridade, o Santa Baia, pois tamén fixamos certas inversións e, bueno, eu creo que todo ir nesa línea de mellora, que eu creo que lle pide a señora Dolores non é moito. Quero dicir, pide o que lle ten que pedir, quero dicir, non?
Entonces, eu creo que é asumible. Fagan un esforzo por Escarabote, porque se nós o fixemos con moitos máis problemas, eu confío na vosa cabeza, no vosso sentido, e ídelo a facer. Moi ben, pois procedemos á votación, se vos parece. Votos a favor? Unanimidade. Moi ben, nada, se alguén quere coñecemento da actividade de control, se non pasamos a mocións de urxencia, se hai, se non hai, pasamos a rogos e preguntas. Sí, señor Melo, rogos e preguntas. Señor Melo. Sí, aunque teña Dolores aquí ao lado, isto podíalle informar directamente, pero quero que se sepa públicamente. O da radio encargaron a min e pedimos presupuestos a varios sitios. Os últimos chegaron onte. E agora ten que decidir o goberno quen a adjudicación, non sei como están de fondos, pero eu prefería que se abrira para as Navidades, para poder mandar un mensaje de paz, a tranquilidade e a seguir currando polo interés general. Currando, non sabedes máis que cobrar os de... Bueno, veña, pois eso, aquí están os presupuestos. Dores. Moitas gracias, señor Melo. Que conste que eximo o goberno deso porque deixou-mo eu... claro, como había presupuestos de Murcia, de Lexos, cada vez que teñen que fazer unha reparación van nos cobrar por vir aquí. E entón, aí, moi cerca, no Milladoiro, puxeron mellores condicións. Moitas gracias, señor Melo. En Boiro, que eu sepa, non. Instalar emisoras non é moi fácil. Hombre, sí, pero unha emisora de calidad xa é máis complicado. Moitas gracias, señora Dores. Nada máis. Bueno, vexo que Velo se adiantou porque tiña aquí anotado Radio Boiro, que xa era un clásico de pregunta do grupo de Boiro Novo. Bueno, pois, a ver se temos que estar pendiente de Velo, a ver cal é a conclusión a que chegamos. Pero, bueno, alégrome de que haxa uns presupostos, que o goberno os teña, pero, bueno, que foi un compromiso que asumeu con nós e que en todos os plenos imos a preguntar por eso. Hai dous expedientes que iso que toma de nota, porque non vamos a falar deles aquí. Un é o expediente que fixe unha pregunta no pleno pasado en relación ao expediente de reposición da legalidade 1/2019, que ese expediente gestiona 275/2019, que se me conteste que o preguntei no pleno pasado e non recibín contestación. Outro expediente que quero acceso a él é o expediente gestiona 6.774 con 2019. E agora van as preguntas. Primeira pregunta, no campo de fútbol de Barraña se cortou o césped o 3 de novembro que había un partido, porque o venres era festivo, que foi o 1 de novembro. Esa corta de césped tuveron que xogar ali, foi no mesmo momento, no mesmo día, o que, polo que me indican por parte das persoas vinculadas ao club, se embarrou e dende aquela, bueno, que está non estuvo en condicións de uso adecuados para poder practicar o fútbol nese campo de Barraña, que se estuvo indo ao campo de Valiño. Sei que hoxe que se estaban colocando unhas láminas de césped, pero a miña pregunta é quen se vai facer cargo desa reforma, se é por gestión, mala gestión da empresa
que cortou o césped, se é por outro tipo de cuestións, e esa reposición de láminas de césped que se están facendo ahora, quen se va a facer cargo da mesma. Por outro lado, a seguinte pregunta é como está a situación do Club de Remo de Cabo de Cruz? En que situación está? Porque xa pasaron varios meses. E, en terceiro lugar, nos trasladan tamén queixas en relación da colocación dos desfibriladores que hai dúdas ao respecto de que podan estar que non pasaran as revisións correspondentes para poder ser empregados, a ubicación ou a situación na que deben de estar a hora de acceder ao mesmo e que estén en condicións de poder ser usados. Non sei se me expliquei a hora de que me den resposta a estas preguntas. Moi ben, Marcos. Ben, boas tardes, boas noites xa a todos e a todas. Con respecto ao campo da Barraña, a túa primeira pregunta, compañeira Dores, acometeuse unha corta de césped a petición do propio club, do Clube Deportivo Boiro, a pesar de que os técnicos, eu mismo, lle dixemos que era un pouquiño o tempo que facía, que non era moi viable facer esa maniobra eses días, a pesar de todo eso, se fixo a petición, insisto, do Clube Deportivo Boiro, e o resultado non foi o máis o que nos esperábamos, é dicir, a empresa que se encargou de facer ese traballo deixou as marcas o trator das rodeiras no campo. A pesar de todo eso, eu estuve ali por mañán despois do traballo realizado e o campo estaba en condicións para practicar fútbol, porque eu estuve ali e podemos decir que non manchei nin os zapatos, é dicir, o que pasa que despois empezou a chover outra vez e, efectivamente, o campo empeorou. Pero a túa pregunta era se foi quen fixo ese traballo. Hai unha empresa que é responsable Ahora se está cometendo unha actuación. Quen vai asumir a responsabilidade desa actuación que si... Esa mesma empresa que fixo ese traballo da corta de césped é quen está poñendo as planchas destas de erva. E vai facer cargo da mesma. Claro, se o está facendo. Sin coste, me refiero para o Concello. Por eso cobra un mantenimiento. Claro, o coste entra dentro do presupuestado do mantenimiento desa empresa. E con respecto aos desfibriladores, vamos a ver, decidimos colocalos, como sabedes, nos campos de Valiño e de Vista Alegre. En Barraña só hai, e entendemos que quixemos colocalos en esos sitios porque, onde máis se practica máis práctica de fútbol hai, donde máis actividade deportiva hai, e estadísticamente tamén, é donde máis, desgraciadamente, accidentes cardiovasculares hai. Esperemos que non fagan falta, pero os desfibriladores probáronse ese mismo día, que os colocamos, entendemos que están nunha zona de fácil acceso, repito, probáronse ali, funcionan perfectamente, non lle vexo ningún outro problema. Queremos seguir mellorando a instalación deste tipo de aparatos en outras instalacións, porque non solamente o fútbol é o deporte que se practica en Boiro, hai moitos outros deportes que queremos estar o máis seguros posible. Queremos decir tamén que o coche de protección civil contan con outro que tamén pode chegar en calquera momento a atender a calquera persona que lle pase un accidente deste tipo. Nada máis, en canto ao Clube de Remo, eu prefiero que sea o compañeiro Luís quen vos conteste a esta pregunta. Gracias. No Clube de Remo está desesperado o Clube de Remo, desesperado o Concello e desesperado o contratista. Porque todos dependemos de un poste de fenosa que está colocado na esquina superior da obra, que estamos pendientes todos de que veñan a movelo dunha vez. A última noticia que teño desta mañán, onde me dixeron que o lunes estaban aí, esperemos, non confío nada en esta xente, pero esperemos que, alo menos a semana que ven, sean quen de poder estar aí para modificar
para modificar o poste e todos estamos a expensas de ese movimento. Unha vez que se produza, a empresa está lista para chegarse ali e comenzar as obras inmediatamente. Estamos todos esperando, xa levamos un tempo xa, esperando a que Fenosa cometa o mover o poste para outra esquina, porque tal e como está non se poden empezar as obras porque está en perigo que viña abaixo. Estamos todos esperando a ese movimento. De feito, unha parte da obra xa se fixo que é o retranqueo da línea de media. Vale, simplemente ahora empezar... A ver, se podría empezar a parte, pero non vale a pena mandar os obreros para ali empezar e ter que parar outra vez mentre nos retiren o poste. Alguna pregunta máis? Moi breve, porque a nos fixernos xear unha preocupación que é onde está o molle de Corbera. Parece ser que ali había un parapeto. Ese parapeto era, calculo que cuestión de un mes ou así, polo que nos dixeron que se tirara. E entón, a pregunta é se foi Costas, por que motivo, se foi o Concello, e a preocupación é que agora, ao faltar esa parede, cando hai vento está barrendo a playa, está desfacendo. Si, eso foi Costas que obligou a empresa dona da instalación a tirar. Non se pode dizer. Alguna pregunta máis? Vale. Bueno, pois se non hai máis preguntas, pois estamos por finalizados. Moitas gracias. Boas noites.